Iniciamos a convocatoria do pleno do 27 de marzo de 2026, sendo as 10 da mañá. Empezamos ca aprobación da acta da sesión anterior. Alguén queira facer algunha aclaración ao respecto? Ninguna aclaración? Votamos, entonces, votos a favor da aprobación da acta da sesión anterior. Voto e abstencións. Apróbase cos votos favorables do Partido Socialista e o BNG e a abstención do Partido Popular. O seguinte punto é o expediente 423/2026 de modificación puntual dos artigos 10 e 11 do Regulamento do Réximen Interior do Viveiro de Empresas do Concello de Silleda. Ten a palabra a secretaria para a lectura da acta de... A Comisión Informativa de Medio Ambiente, Servizos e Industria, por 2 votos a favor do Grupo PSDG-PSOE e 3 abstencións do Grupo PP e 1 do Grupo BNG, ditaminou a presente proposta de acordo. Primeiro, acordar o inicio do procedimento para a modificación puntual dos artigos 10 e 11 do Regulamento de Réximen Interior do Viveiro de Empresa do Concello de Silleda. Segundo, establecer como criterios orientadores da modificación reglamentaria os seguintes: permitir o uso das dependencias do viveiro para empresas ou persoas traballadoras autónomas xa constituídas cando existan espazos disponibles e non exista demanda de proxectos emprendedores, engadindo para elo no artigo 10 sobre os cesionarios e usuarios do viveiro de empresas o seguinte texto. Tamén, excepcionalmente, sempre que existan espazos disponibles, o Concello de Silleda poderá autorizar o acceso ao viveiro de empresas a empresas ou persoas traballadoras autónomas xa constituídas en límite de antigüedade. Nestes casos, a ocupación dos espazos terá carácter provisional e quedará, en todo caso, supeditada a prioridade de acceso dos proxectos empresariais de nova creación e das empresas xa constituídas cunha antigüedade máxima de 2 anos. Segundo, permitir a continuidade provisional das empresas que superen o prazo máximo de permanencia no viveiro sempre que non exista demanda de outros proxectos empresariais que cumpran os requisitos de acceso. Debe, ademais, establecerse un sistema de prioridade para a ocupación dos despachos que garanta preferentemente o acceso aos proxectos empresariais de nova creación. Para elo, engadir no artigo 11 sobre a cesión de uso, apartado A, duración da cesión, o seguinte texto. Unha vez transcorrido o prazo máximo de permanencia establecido no presente regulamento, o Concello poderá autorizar a continuidade provisional do cesionario no espazo sempre que non exista demanda de outros proxectos empresariais que cumpran os requisitos de acceso ao viveiro. Así mesmo, poderá terse en conta o grao de uso efectivo do espacio asignado, tendo prioridade para permanecer no viveiro aquelas empresas ou persoas cesionarias que acrediten un maior nivel de utilización e actividade nas instalacións. A efectos de acreditar o uso efectivo do espacio asignado, o Concello poderá requerir ao cesionario para que xustifique a actividade desenvolvida nas instalacións do viveiro. Para estes efectos, poderá solicitarse a achega da documentación ou información que permita comprobar que o despacho se utiliza de forma habitual como lugar de desenvolvemento da actividade empresarial ou profesional. No caso de que se presenten novas solicitudes admitidas e non existan espazos disponibles, a liberación dos despachos realizarase conforme a seguinte orden de prioridade. Primeiro, empresas ou persoas traballadoras autónomas que non acrediten o uso efectivo do espazo asignado nas instalacións do viveiro, previo requerimento do Concello para que xustifiquen a actividade desenvolvida nas mesmas. Segundo, empresas ou persoas traballadoras autónomas que non teñan a consideración de proxecto de nova creación. Terceiro, empresas que superasen o prazo máximo de permanencia establecido no regulamento. Cuarto, no caso de existir varias empresas na mesma situación, atenderase ao criterio de maior tempo de ocupación das instalacións. Nos supostos anteriores, o Concello notificará a empresa ou persoa accesionaria da necesidade de liberar o espazo como consecuencia da adxudicación do despacho a un novo proxecto empresarial. A empresa ou persoa accesionaria deberá abandonar o espazo no prazo máximo de 20 días naturais desde a devandita notificación, co fin de permitir a entrada do novo proxecto emprendedor. Non obstante, o Concello poderá autorizar un prazo inferior de común acordo co cesionario cando sexa posible a liberación anticipada do espacio. O terceiro punto do acordo sería proceder á apertura do trámite de consulta pública previa mediante publicación na sede electrónica e na páxina web municipal do proxecto de modificación do regulamento, de acordo cos criterios establecidos no presente acordo, co obxecto de recoller a opinión da cidadanía e das organizacións potencialmente afectadas respecto á modificación do regulamento. Para fixar a posición do Goberno, ten a palabra a concelleira Estefanía Taín, de Promoción Económica. Hola, bos días. Pois nada, hoxe traemos aquí o inicio da modificación dos puntos 10 e 11 debido ás últimas peticións que recibimos e despois da experiencia acumulada durante estes máis de 2 anos que leva funcionando. Vemos que hai varias cousas que se poderían mellorar para o seu uso, como o aproveitamento dos espacios disponibles e dar maior flexibilidade aos usuarios que xa utilizan ahora mesmo eses espacios.
Entre as modificacións queremos incluir eso que as persoas que superen o plazo máximo de permanencia establecido hasta ahora poidan continuar sempre que non exista demanda de outros proxectos e despois que tamén se poidan utilizar as persoas ou empresas traballadoras autónomas xa constituídas, sempre que queden espacios disponibles e isto sempre terá prioridade a xente que cumpla os requisitos iniciais, como que é a implantación dun nova proxecto con menos de 2 anos de antigüedade. Tamén establecemos un sistema de prioridade para cando haxa unha nova petición e estén todos os despachos ocupados, como serán o uso efectivo e real do espazo, as empresas que non sexan de nova creación ou as que superen o prazo máximo establecido. Con isto, o viveiro de empresas continuará co seu obxectivo de favorecer a creación e a consolidación das iniciativas empresariais, facilitando espacios de traballo a máis persoas e isto axudará ao desenvolvemento do tecido económico local. Ten a palabra o Partido Popular. Sí. Nos en relación ca proposta que se trae de modificación, en principio, co feito de que cando non estén ocupados que se podan seguir utilizando por as persoas que xa están ali instaladas ou ben por empresas que non sean estrictamente de nova creación, sino que sean empresas que xa teñen unha trayectoria detrás e que veñan funcionando, pois entendemos que dar uso a esas instalacións, no caso de que estén vacías, non é algo que sea unha mala idea, pero sí entendemos que nestes supostos nos que xa hai unha consolidación, nas que xa hai empresas que levan un certo tempo traballando no viveiro, o que non pode ser é que se siga mantendo a mesma tasa como se fosen empresas de nova creación, sobre todo porque son unhos pagos ou unhas tasas que están pagando que son deficitarias para o servicio que se presta e, ademais, podería supoñer unha competencia desleal co resto de operadores que poden estar dentro do noso concello. Por lo tanto, nos o que sí nos gustaría neste caso é que se compromese ou que houvese un compromiso por parte do Goberno municipal para establecer unhas tasas específicas para estes supostos nos que se repercutise ese coste e houvese un maior custo para esas empresas que, como decimos, teñen que ter unha capacidade para poder afrontar eses gastos e realmente non estamos cedendo ese espacio favorecendo que se consoliden ou que se creen novas empresas, sino que estamos facendo simplemente un pouco distorsionar con respecto aos outros operadores que hasan no Concello. Por lo tanto, entendemos que para estes supostos ten que haber unha tasa específica na que se repercuta de acordo co valor de mercado e, sobre todo, que tamén queremos que esa tasa que haxa un compromiso de reinvertila en servicios para os distintos operadores de Silleda, mediante a creación de conferencias, de estudos ou de outro tipo de actividades para o tecido empresarial que se podan prestar dentro do viveiro de empresa e que se podan financiar con esas tasas que se ponen. É dicir, un aumento de tasas para esos supostos que creemos que son xustas, xa que xa teñen unha trayectoria detrás e, sobre todo, que ese aumento revirta no que é o tecido empresarial de Silleda. Por iso gustaríanos tamén, para poder fixar a nosa postura, que haxa un compromiso firme no vindeiro pleno ou no seguinte máis por parte do Concello de traer esa actualización ou esa nova tasa para estes supostos que se están prevendo con esta modificación. Ten a palabra o Bloque Nacionalista. Con respecto a estas modificacións dos artigos, nós o que esperamos dende o BNG é que isto incentiva que máis persoas queiran utilizar as instalacións, que estas estean en continuo funcionamento, porque o obxectivo deste goberno debería ser principalmente que as persoas que non debería ser que as persoas se queden máis tempo, senón que haxan novas persoas que queiran ocupar este espazo para poder avanzar dentro do seu negocio. Creemos que isto sí que se consegue facendo un bo traballo e tendo unha implicación por parte da Consellería de Promoción Económica que botamos en falta a día de hoxe, porque aquí en Silleda a promoción económica a día de hoxe está simplemente delegada nunha fundación privada e o que fai o Concello basease en dar vales de 100 euros e regalar bolsas. E con respecto ao que dixo o portavoz do Partido Popular desta proposta de modificar as tasas, podemos sentar a dialogar e a falar, a chegar a un acordo
e poderíase establecer un plus para que as persoas que xa agotados todo o tempo se queira permanecer máis dentro do viveiro de empresas, pero non podemos esquecer que o fundamento do viveiro de empresas é dar un servizo público e que sea pois beneficioso para esas empresas de nova creación para que estas non teñan que facelo de forma privada. Ten a palabra a Conselleira de Promoción Económica. Pois, con respecto do cambio das tasas, pois é unha posibilidade que podemos estudiar para ver se é posible modificala e terémoslo en conta. Gracias. Segunda quenda. Sí, nos entendemos que non hai ningún problema en modificar a tasa. O que queremos é ese compromiso para poder aprobar esta modificación. Nos entendemos que esta modificación ten que vir acompañada desa modificación da tasa. Non se hai ese compromiso por parte do Goberno de traela nos vindeiros plenos, pois apoiaremos esta modificación. Con respecto o que se di dende as filas do Bloque Nacionalista Galego, compartimos esa idea de ese servicio público para esas empresas de nova creación, pero como decimos, xa non estamos nestes casos de nova creación, sino que estamos falando xa de empresas que están consolidadas e que van a seguir utilizando de servicios pois con os custos moito máis baixos que os que poden estar pois no centro da vila. Eso, ao final, o que fai é distorsionar, porque ao final eu, se teño un negocio no centro da vila exactamente igual que o que hai no viveiro de empresas, eu, cando presto os meus servicios, teño que repercutir eses costes. Por lo tanto, non é xusto que esa persona que xa iniciou a súa trayectoria, que se axudou para ese inicio da trayectoria, que xa está asentada, pois siga estando nunhas posicións máis beneficiosas que os que están no centro. Por iso entendemos que é fundamental ese acompañamento, sí, a que podan seguir no caso de que haxa espacios, que ainda que decimos habrá que traballalo ben, porque senón pode ser incluso disuasorio, porque a xente, ao ver que están ocupadas, pode pensar que non hai espacios disponibles, por iso hai que traballalo ben para que se poda entender desa maneira, pero sí que teñan un custe asitado o que xa están xerando. E, sobre todo, porque ese incremento que nós estamos planteando fundamentalmente para que o resto do conxunto do tecido productivo de Silleda pois poda ter uns beneficios en canto a súa formación, en canto a charlas informativas ou en canto a actividades que podan mellorar as súas condicións para competir no mercado. Por lo tanto, entendemos que é beneficioso, primeiro, porque non se distorsiona ou non se perxudica a esa xente que está instalada en outros lados e que está pois nas mesmas condicións ou competindo ca xente que xa está consolidada no viveiro, e outra porque realmente suporía un beneficio directo para todo o resto da comunidade productiva, porque terían eses servicios que ahora mismo, como ben salientaba, nos están prestando e nos están facendo as actuacións que deberían ser precisas desde a Consellería de Promoción Económica e de Industria. Por lo tanto, consideramos que sería fundamental ter esa actualización ou esa creación desas tasas para eses supostos que claramente son diferenciados, para que sea un pouco máis xusto para toda a xente que opera no noso concello. Por parte de BNG? Pois, dende o BNG tendémola a man a dialogar, a salir daqui e poder traer despois unha modificación das tasas se así acordamos todos xuntos. Ben, evidentemente estamos todos de acordo en que pode ser unha posición favorable para o propio viveiro, mas eu fago unha aclaración para que non haxa lugar a dúbidas, vamos a traballar, vamos a estudiar para ver como podemos facer, pero teñen que pensar vostedes que as tasas son impostos que financian a generalidade dos gastos que ten este Concello. Por lo tanto, non se poden destinar unhas tasas determinadas a unha cousa en concreto, como di vostede, a actividades e demais. O que sí é certo é que dentro do Concello se está traballando para desenvolver, xa desde levamos 2 anos, Estefanía, desenvolvendo actividades de formación no propio vivero que podemos establecer dentro dese compromiso de modificación das tasas a continuidade desas labores de formación e creación. Evidentemente, aceptamos a proposta que di vostede e traballaremos nese sentido. E despois que quixera facer unha aclaración á intervención que fixo a concelleira do BNG, que dixo con claridade e con rotundidade ademais que temos delegada a xestión da promoción económica nunha fundación privada.
Eu voulle recordar que a Fundación Roberto Rivas traballa na promoción económica de Silleda e de toda Galicia a través dos polos de emprendemento que están financiados pola Xunta de Galicia. Para non ser un orgullo que unha fundación este situada en Silleda e que además teña esa actividade. Nos con eles colaboramos en moitas actividades, entre elas a formación no vivero de empresas pola súa experiencia profesional. Pero de aí a decir que temos delegada a gestión da promoción económica en esa fundación me parece que é moi aventurado e moi arriscado, sobre todo porque a quen financia precisamente o traballo da Fundación Roberto Rivas e a Xunta de Galicia. Moi agradecida que pense que somos nosotros. Nada máis, vamos a votar. Votos a favor da proposta? Vamos a aprobar por unanimidade. O seguinte punto do orden do día, expediente 424/2026, Plan Económico Financiero do 2026. Ten a palabra a secretaria. A Comisión Especial de Contas e Informativa de Economía, Facenda, Réximen Interior, Seguridade e Tráfico de Grandes Proxectos, por 2 votos a favor do Grupo PSDG-PSOE e 3 abstencións do Grupo PP e 1 do Grupo BNG, ditaminou a presente proposta de acordo. Primeiro, entender presentado e, no seu caso, aprobar o Plan Económico Financiero. Segundo, dar traslado do mesmo aos organismos encargados do seu seguimento. Ben, para fixar a posición do Goberno, interveño como responsable de Facenda do Concello, e antes de entrar no documento que hoxe traemos a aprobación, quixera facer unha serie de explicacións previas, xa as fixemos tamén outro día na Comisión Informativa, porque se non explicamos ben o punto de partida deste debate, pois é moi doado xerar confusión entre a cidadanía e sobre todo entre a xente que nos está escoitando en este momento. En primeiro lugar, pois decir con claridade que o Concello de Silleda cumple ca estabilidade orzamentaria, que o Concello de Silleda ten remanente de tesorería positivo e que conta ademais cunha situación de liquidez saneada que lle vai a permitir afrontar as súas obrigacións con normalidade. E isto hai que dicilo con rotundidade. Silleda cumple ca estabilidade e ten liquidez. É dicir, non temos ningún problema estructural e o que sí temos é unha posición financiera sólida. Polo tanto, as contas están saneadas e o único que temos que facer agora é cumplir con a regla estatal. Por que temos que facelo? E tamén convén explicalo, porque a pesar desta situación positiva, a pesar de a liquidación que temos favorable, positiva e o remanente de tesorería positivo que temos, o Concello incumpleu unha regla de gasto na liquidación do ano 2025 e iso nos obriga legalmente a presentar este plan económico financiero. Por que? Por que pasou isto? Pois por 2 motivos moi claros. O primeiro deles foi que o ano 2024 foi un ano anormalmente baixo en gasto e iso distorsiona moito os resultados do ano 25. Se un ano gastas pouco, o límite do ano seguinte queda moi baixo e, polo tanto, estás máis en risco de incumplir esa regla de gasto. Por darles un dato, na propio Plan Económico Financiero, na súa páxina 7, atopan vostedes unha tabla onde se vai facendo un análisis da evolución do gasto computable, que di que o gasto no ano 2022 era de 7 millóns de euros, no ano 2023 aumentouse un 6,19% hasta 7.400.000, baixou un 18% no ano 24 hasta 6 millóns de euros e volveu a colocarse en valores próximos aos que había no ano 23 en este ano con 7.478.000 euros. Polo tanto, podese comprobar que o teñan vostedes no seu poder, que o dato realmente anómalo é o gasto computable do ano 2024, que é co que facemos a comparativa do ano 25. Se comparáramos o ano 25 co ano 22 ou co ano 23, veríamos que a suba porcentual do incremento de gasto entre as dúas anualidades pois era do 6,69 entre o ano 22 e 25 e prácticamente nulo entre o ano 23 e 25. É dicir, que o problema non é solamente o ano 25, sino que tamén o ano 24, que foi un ano realmente atípico.
O segundo motivo, e o máis importante, é que realmente foi deriva dunha decisión consciente deste pleno, deriva do plan de pistas municipales financiado con un préstamo. Este préstamo, como lles expliquei na comisión informativa, se sacou por 1.750.000 euros e dese préstamo, por diferentes motivos, tan só pudemos executar ao largo deste ano 734.000 euros, quedando dispoñibles todavía 900.000 euros que están contratados xa e tamén unha disponibilidade crediticia de ata 1 millón de euros. Por que non se deu gastado todo o préstamo no ano pasado? Bueno, pois porque, como xa lle advertimos en moitas das reunións que tivemos, en as ocasións que tivemos de falar, tivemos moitas dificultades para conseguir as autorizacións sectoriais de varias obras. En concreto, as máis difíciles de conseguir foron as do Adif, que tardaron meses en poder estar aquí, e ademais se nos complicou tamén co tempo que desde o mes de novembro tivemos prácticamente paralizadas as obras en todas as parroquias. Por lo tanto, este préstamo que foi aprobado por todos non fomos capaces de gastalo dentro da anualidade e vai a provocar que gastemos máis este ano, e que además é un gasto que temos comprometido e que non podemos evitar. Por lo tanto, estamos falando de un ano 2024 moi baixo e nun ano 2025 con inversións necesarias, pero que, aínda así, ora o gasto vai a medrar máis do permitido pola lei. Por lo tanto, repito, non estamos aquí porque o Concello estea mal económicamente, senón porque a lei obriga a corrixir este exceso nun plazo dun ano. Non é unha obligación económica, é unha obliga legal que, como lles transmitín na comisión informativa, foi redactado con criterios estrictamente técnicos e que, ademais, non foi debatido realmente previamente a este pleno, porque é un plan que non elimina servicios, que non reduce dereitos, que non ten ningún tipo de problema, salvo a xustificación burocrática desa diferencia económica entre o 24 e o 25. Estamos ante un instrumento que ten que servir para cumplir a lei. Non é unha decisión política, sino que, repito, é unha obligación por lei. As medidas que se dotan dentro do plan son medidas proporcionadas e todas elas plantexadas polo interventor, que consisten en axustar o uso do remanente, en amortizar deuda e tamén unha operación puntual de ingresos que é algo que nos exige a lei que poñamos e que é realmente pírrica o que estamos plantexando, que é a venta dunha parcela no polígono industrial. Un debate que xa se tratou aquí en este pleno, ca modificación puntual do polígono industrial, que xa se advirteu que queríamos subastar varias das parcelas que tiñamos no polígono pola demanda altísima que tiñamos de terreno por parte dos empresarios. En principio, vou abrir xa debate para que o Partido Popular poda usar o seu primeiro turno de debate. Ten a palabra. Bueno, contrariamente ao que di a alcaldesa, realmente o que estamos vendo é que, bueno, pois isto non ven exactamente do 2024, isto ven seguramente do ano 2023 e de todos os problemas que viñeron derivados do ano 2023 e precisamente pola xestión que fixo económica o goberno socialista pois en ese ano electoral. Ao final vimos como acabamos cas contas totalmente descuadradas, cun despilfarro de fondos públicos con fins totalmente electoralistas e sin ningún sentido, e iso fixo que tuvera que haber unha contracción de gasto no ano 2024. Ao final, esa situación foi a que trastocou todo o que era a situación económica do Concello. Nos fomos advertindo durante moito tempo cal era a situación do Concello e cal era a situación das arcas municipais. Como ben di, froito desa nefasta xestión por parte do Grupo Socialista, houbo que aprobar un préstamo de 1.700.000 euros para arranxos en pistas porque estaban totalmente destrozadas e realmente non había capacidade para afrontar os traballos que eran urxentes e que deberían de afrontarse como se solicitou nese pleno e ca condición dese préstamo de afrontalos inmediatamente. E o certo é que vemos que non só esa nefasta xestión económica, sino esa nefasta xestión das obras fai que a día de hoxe aínda estemos cunha execución de solo 700.000 euros do 1.700.000 que se solicitara para facer eses proxectos. Esa nefasta capacidade de execución
deste goberno, pois é o que está lastrando e o que nos trae ahora mismo tamén aquí con este plan de equilibrio financiero. Ese incumplimiento de regra de gasto é motivado, como decimos, por estes dos motivos. A nos, sinceramente, hubiéramos gustado que tamén, a hora de facer este plan, se houvese contado cos distintos grupos da oposición, polo menos que se houbera posto a liquidación ou o contido da liquidación do ano 2025 para ter coñecemento del xunto con este plan, para poder coñecer os datos do ano 2025, sin embargo, eso non se fixo hasta a convocatoria do Pleno, e, polo tanto, pois, nos esta situación o que demostra era o que vimos, lle veñamos dicindo os veciños desde fai moitísimo tempo, que a situación do Concello e a xestión que se estaba facendo polo Grupo Socialista pois era totalmente nefasta. Dísenos que hai moitos problemas de actuacións, que hai moitos problemas a hora de executar eses investimentos, de conseguir autorizacións, pero que vemos realmente que este goberno pois é capaz, cando lle interesa, de decir que hai que facer as cousas porque salen moito máis baratas contratando todo xunto, aínda que sea pasándose pois todas as normativa de contratación do sector público, incluso pasándose pois toda eses requisitos de control e de contratación, como sucedeu en obras na carretera da estación con algunhas obras que se fixeron no pasado mandato, e, sin embargo, vemos como, para intentar executar ese 1.700.000 euros e facelo dunha maneira coordinada, como se fixo noutros plans do Concello, abaratando costes en canto a proxectos e execución, pois o que se decideu, por intereses do Grupo Socialista, é tramitalo de outra maneira e empezar a desgajar e a facer contratos menores, cada un sabe por que intereses. Nos, realmente, isto é o que está lastrando esta situación e, polo tanto, é o que nos leva hoxe aquí a traer este plan. Plan que, como decimos, ustedes sempre din que están nunha situación económica bollante, ainda podíamos ver onte dicindo que tiñan 1.400.000 euros de remanentes, tamén o vimos fai uns anos, cando traían facturas incluso do ano pasado, que parece ser que aquí a culpa é sempre dos empresarios de Silleda que non son diligentes e moitas veces ustedes pagan as facturas de servicios feitos fai 5 ou 6 meses porque os empresarios non saben ou non saben facturar e emitir as facturas cando corresponde, o que tamén nos chama a atención porque sabemos que eso non é certo, pero ao final o que vemos é que esas situacións nas que vostede nos di, como outro día que presumía dunhos remanentes, volve usted a meter eses cartos do préstamo que están todavía aí sin executar. Por lo tanto, míntelle continuamente en relación ca situación económica do Concello aos veciños, eu creo que o está facendo unha vez máis, e nos o que vemos é que se todo se houvese xestionado correctamente, se todo se houvese feito dunha maneira ordenada, pois hoxe en día non estaríamos aquí con este plan que é unha boa síntoma de como se está xestionando económicamente o Concello e como se está facendo as cousas no Concello. Por lo tanto, non compartimos as súas conclusións en relación con esta situación e, como decimos, esta presentación do plan é unha mostra máis do que viñamos dicindo xa no ano 2023, do que dixemos no 2024 e que sempre van aparecendo estes pequenos indicios ou estas pequenas cuestións de asustes que ao final, con unha situación tan económica bollante e se han feito as cousas como se tiña que facer no seu día, non estaríamos nesta situación. Por parte do BNG. Eu quero comezar deixando algo claro. O BNG non vai vir aquí a bloquear absolutamente nada. Nós somos favorables a chegar a un acordo para aprobar este plan económico porque tamén somos conscientes da situación e actuamos con responsabilidade institucional. Pero tamén temos que dicir e poñelo encima da mesa que un acordo non se pode impoñer, senón que hai que traballalo, hai que negocialo e hai no que pechar antes. Non se pode traer feito xa a un pleno esperando un sí sin máis. E con isto non quero dicir que estemos cuestionando o informe técnico de intervención, pero esta proposta non podemos negar que tamén é política, non podemos dicir que é simplemente técnica. E aquí é onde hai un problema de fondo. O
O problema é que este goberno segue actuando como se tuvera unha maioría absoluta cando está en minoría. E un plan de axuste non pode elaborarse ás agachadas, sen falar coa oposición e moito menos sen permitir que esta trae achegas a este plan. Así non funciona a democracia municipal. Pero vamos ver ahora mismo, tamén nos vamos explicar os nosos motivos e para iso temos que establecer un fío conductor que nos leva ata hoxe. E o fío conductor é que este goberno non é de fiar, porque este goberno promete, este goberno firma acordos, pero despois non cumpre nada. E vamos ir a feitos concretos, porque a señora alcaldesa falle moita gracia o que lle estou a dicir. Pero vamos a empezar. En outubro de 2025, o Pleno aprobou a proposta de baixar o IBI, que era o máis alto da comarca, temos que recordar, e comprometeuse a facelo en 2025 ou moito tardar en 2026. Pois 5 meses despois atopámonos cun plan de axuste que vai en contra daquela promesa, porque o que demostra é que mentres dicían que había posibilidade de baixar impostos, xa estaba en marcha un plan de desaxuste económico que hoxe nos somete a un plan de control financeiro. Creo eu que iso é máis improvisar e quedar ben de palabra, pero bueno, xa nos ten acostumados a iso. Outro exemplo tamén é o crédito de 1,75 millóns de euros para asfaltados que foi aprobado aquí neste pleno en 2024, no que había un acordo co BNG sobre o uso dos remanentes, tanto para amortizar o crédito que se pediu ou podería ser para outras cousas. Agora, neste plan, xa se trae unha decisión tomada sobre o uso deses remanentes sen dialogar de ningunha maneira con nós, sobre todo, que fomos os que facilitamos ese acordo. E máis, digo máis, anunciou un segundo plan de asfaltados en solitario, sin consenso, sin diálogo, sen nada. Está moi ben coller as ideas do bloque, pero o que estaría ben era consensuar co bloque. E con todo isto, o que queremos deixar claro aquí hoxe é a posición do BNG. Nós estamos abertos á aprobación deste plan, pero isto ten que ir ligado a un acordo para o uso dos remanentes, para responder tamén aos compromisos que xa foron adquiridos neste pleno coa cidadanía. E vamos falar agora da proposta concreta que traemos hoxe desde o Bloque Nacionalista a este pleno. En primeiro lugar, propoñemos destinar unha partida para estender a rede de auga a máis parroquias. En concreto, podemos falar da parroquia de Lamela, que repetimos en numerosos plenos, que sempre está pedindo a rede de abastecemento, para cumprir, que teño que recordar, o acordo polo que se aprobaron os seus salarios en 2023 e que levan incumprindo dende aquelas. Porque naquel momento, por 3.000 euros, removeu ceo e terra e faltoulle chamar ao Papa para que lle aprobásemos os seus salarios. Pero claro, cando non se trata do seu peto, non lles interesa contar coa oposición. En segundo lugar, propoñemos tamén destinar outra parte dos remanentes aos cascos urbanos, con actuacións que sexan necesarias e que sexan visibles, tal e como propuxemos en xaneiro. Volvemos a propoñer outra vez a instalación dun teito cuberto sobre o parque infantil, danos igual se na Praza da Feira Bella ou no da Igrexa, sempre que este sexa consensuado co resto de forzas políticas, para que así sexa do agrado da maioría e non unha decisión imposta outra vez. E, por último, propoñemos que parte restante dese remanente pode destinarse á amortización do préstamo ou a outras actividades que xa foron propostas en pleno e foron aprobadas polo pleno, pero despois foron esquecidas polo goberno, como pode ser o caso da conversión do antigo consistorio na nova Casa da Cultura, que foi aprobada e aceptada polo pleno hai máis dun ano, pero non volvemos saber nada. E xa vou concluindo. O problema deste plan non é económico, senón que é político, porque gobernar en minoría exixe diálogo, exixe acordos e, sobre todo, exixe respeto polo pleno. O BNG está disposto a falar, está disposto a negociar e a chegar a un acordo, pero non vamos a aceptar feitos consumados. E se o goberno quer un plan aprobado, ten que sentarse, ten que escoitar e ten que pactar con toda a oposición, porque así é como traballaría un goberno que se di democrático e de progreso. Ben, vou empezar a facer a réplica ao Partido Popular. Dixo varias cuestións que me deixaron un pouco preocupada, quizás por falta de... Non sei se a veces me costa traballo entendelo, porque fala sempre como se falara en clave. A mí me costa moitísimo traballo seguirle moitas veces no seu discurso, pero se alguén se cree que o gasto municipal
se move por un calendario electoral e non polos procedementos administrativos, está demostrando un profundo descoñecemento de como funciona unha administración pública. Un profundo descoñecemento. Vostedes nos critican cando gastamos moitos. Vostedes nos critican cando contemos gasto. Vostedes nos critican cando facemos calquera cousa. Utiliceu vostede a palabra nefasta, eu creo que 15 veces no seu discurso. Busquei outros adxetivos que o podan dar, pero que máis minteu en cosas absolutamente descabelladas. O ano pasado nos criticaban aquí moitísimo porque decían que traíamos facturas do ano pasado, do ano anterior ao pleno. Este ano que non traemos ninguna, nos siguen criticando porque trouxemos o ano pasado facturas a este pleno. O ano pasado nos criticaban porque teníamos pouca liquidez e lles decíamos que era porque nos faltaban recursos de ingresos de outras administracións. Decían que era mentira, que a situación era porque era moi mala. Este ano que temos unha situación 9 veces mellor, seguen dicindo que estamos en unha situación moi mala. Xa non sei que queremos que fagamos, é dicir, estamos mellorando os resultados económicos moitísimo con respecto ao anterior, pero vostede sigue utilizando a palabra nefasta. Minte vostede, decía que mentimos constantemente coa situación económica do Concello. Eu non sei, sei que unha liquidación que acabamos de presentar este Concello está mal económicamente, terá que vostede demostrarlo con algo máis que a palabra nefasto. Este Concello, da parte de ter 1 millón de euros en liquidación, ten en este momento, en contratación, 2 millóns de euros en obras e ten a maiores un acta de arquea sacada do día de hoxe de que temos nas contas do Concello un total de 3.956.677,86. Siga vostede dicindo que mentimos cando decimos que a situación do Concello é mala. Siga vostede dicindo, porque eu me encargarei de enseñarlle a todo o mundo esta acta de arqueo e a liquidación, o resultado da liquidación. Por tanto, eu creo que pode vostede modular o seu discurso e deixar de falar de obras do ano 20 e dedicarse a cuestionar a este goberno que está mellorando, evolucionando o gasto contable dunha maneira positiva. E que non sei que máis podemos lle decir, de verdade. E depois, con respecto ao Bloque Nacionalista Galega, vale, estes días acaba de facer aquí vostede, di que traballamos as agachadas, e eu vou volver a intentar a poñer as cousas no seu sitio. Xa yo expliquei na comisión informativa. E, de feito, lle dixen, pois realmente podíamos telo comentado, pero para min foi estrictamente técnica a decisión, que además creo que é unha decisión a caída, co tema dos remanentes. Porque no caso dos remanentes, cando acordamos sacar ese préstamo, o que dixemos foi que íbamos a destinar a maior parte do mesmo a financiar o crédito. E o que sobrara, que íbamos a destinar non a obras novas, senón a aportaciones municipales se foran necesarias. Pero co fin final dos remanentes era amortizar o préstamo. Eso foi o que acordamos. E o que se lles explicou a vostedes na comisión informativa era que era unha decisión, unha proposta que nos facía o interventor, era destinar solamente unha parte dos remanentes a amortizar o préstamo e o resto, que o que íamos a facer era telo nas contas para ter maior capacidade de liquidez, porque todos os anos sacamos unha línea de crédito que sacan todos os concellos por se acaso é necesario utilizala, porque o concello que non pode ser que se quede sin cartos un mes para pagar as nóminas ou co que sea. Porque podemos ter o mismo. Nos ahora mismo temos que pagar a pulmón todos os 2 millóns de euros que vamos a facer agora que están en contratación, temos que pagalos a pulmón. Despois xa nos chegarán os cartos. Mas temos que pagar todos os gastos diarios do Concello. E deixar 500.000 euros na conta significan, fixemos outro día o número, non me quero confundir, interventor, 18 días de gasto do Concello. 18 días de gasto do Concello. Parece que deixamos aí a vida. Deixamos 18 días de gasto no Concello para non ter que volver a contratar con unha entidade bancaria, unha línea crediticia que, total, o ano pasado non usamos e que tampouco nos costa nada se a pedimos, porque solamente pagaríamos por ela se a chegáramos a usar, pero estes 500.000 sí nos están dando réditos nas contas corrientes. Esa foi a decisión que tomamos. Nos pareceu a caída, nos pareceu razonable, nos pareceu que era absolutamente asumible e por eso o mantivemos aí. Pero, en todo caso, volvemos ao mismo. Vostedes falan de que non somos de fiar,
que falamos da baixada da IBI cando se estaba fraguando todo isto. Home, evidentemente, o interventor xa nos advirteu a toda a corporación cando debatimos o plan de axuste e o dixo outro día na propia comisión informativa que calquera concello que se vira sometido a un crédito como o noso seguramente tivera problemas co plan de axuste. Se hubiéramos baixado o IBI, pois estaríamos en unha situación diferente, teríamos que aplicar outro tipo de cuestións, pero eu recordo a todos vostedes que eu lle pasei unha proposta o 27 de novembro, que eu sei que vostedes a viron, que vostedes me preguntaron varias veces por que non a debatíamos, pero que eu lle mandei un WhatsApp ao portavoz do Partido Popular o 27 de novembro, que di, tedes no expediente as propostas para as bonificacións, están as tres nun único documento porque que non asinei, xa que se trata dun borrador, para ser executivos e continuar o traballo, propóñovos que celebremos na semana que ven outra xunta de voceiros na que poderemos compartir as vosas conclusións, se podes fixar varias datas nas que estés, logo coordinámonos. E a día de hoxe sigo esperando unha resposta dos de 27 de novembro, é dicir, nos podes culpar de moitas cousas, pero de intentalo non. Despois, din vostedes que non somos de fiar polo da baixada do IBI, polo uso dos remanentes e demais. Home, eu, sinceramente, creo que fixemos moitísimos esforzos. Primeiro, para que formades parte deste goberno. Segundo, para tratar con vos todas as cuestións. Pero certo é que cada vez que tendíamos a man, e atendí moitas veces, recibíamos mordisco. Porque negociamos o orzamento e chegachedes ao pleno e vos astivéchedes. Negociamos a subida da basura e chegamos ao pleno e votáchedes en contra. Non é con nos solos, porque tamén viñeches ao pleno con un acordo co Partido Popular para vir aquí os dous a presentar unha proposta para a subida do IBI e que, recordo eu, vos estivéchedes na proposta que facía o Partido Popular. É dicir, calquera cousa que negociamos parece que está envelenada con nós. Negociamos o primeiro plan de asfaltados e acordamos, efectivamente, bueno, nos vos presentamos as pistas todas que íbamos a meter, despois, se queredes, falamos das dúas nas que pediches algún tipo de corrección, pero presentamos ese plan de pistas e vos invitamos acordamos, ir todos xuntos ás parroquias, chegado a un punto na que teñamos problemas para ir ás parroquias a presentar o plan de asfaltados, en concretamente a Cira, a Dornelas, a Ponte, porque non tiñamos autorizacións, eu che dixen personalmente, Erea, non ímos a ir porque non temos autorizacións e un pouco absurdo ir a presentarlle aos veciños un proxecto que non se vai a poder executar todavía en meses. E vos o tomachedes como un ataque e os fuchedes vos solos a falar cos veciños do plan de pistas. E, polo tanto, non sei quen é o que non é de fiar. Non sei quen é o que non é de fiar. A mí me gustaría que vostedes viñeran por aquí a falar con nós as veces que quixeran, que tiveran dúbidas, que tiveran calquera cuestión. Pero claro, veñen agora con esta proposta que teremos que levar a outro pleno porque o acordo que ten este pleno é destinar estes remanentes ben a amortizar o crédito ou a financiar obras ou a cofinanciar obras, non para facer obras novas. Están vostedes plantexando aquí un acordo que non foi adoptado no seu día. Entonces, bueno, eu recordo aos dous grupos, e eu agradezo moito que o inicio da intervención por parte do BNG fora que non se vai a bloquear nada, que aquilo que se está pedindo é que, bueno, máis ben que hai que ser claros, que non aprobar este plan non vai a evitar nada, nin vai a solucionar nada. É dicir, o único que vai a pasar se non aprobamos este plan é que teremos que volver a traelo de novo dentro dun mes para volver a intentar aprobalo. E se dentro dun mes tampouco damos aprobado, pois teremos que comunicar que non fomos capaces de aprobalo e terán que activarse mecanismos automáticos de control por parte de outras administracións. Isto que pode significar? Pois que nos podemos ver obligados a bloquear gasto, nos podemos ver obligados a ter restriccións adicionais e incluso a someternos a medidas correctoras. Entonces, eu creo que en este momento o Pleno non está decidindo se hai plan ou non hai plan. O que temos que facer é decidir se o facemos con responsabilidade ou deixamos que non lo impoñan desde fora. E por iso estamos pedindo o seu apoio. E outro día, na comisión informativa, foi moi clara a este respecto. E manifestei, ademais, que realmente podía ter sido un erro non telos chamados, pero é un plan que non altera para nada nin os ingresos, nin os gastos, nin a vida dos cidadáns. É un puro trámite administrativo e burocrático. Por iso non me parecía que fora tan importante.
En todo caso, o destino do remanente, o que plantexamos nós non é unha postura política, é unha recomendación técnica, 500.000 para amortizar deuda, 500.000 euros para maior liquidez, e se queren facer algún tipo de aclaración con eses 500.000 euros, teñen que ter moi claro que nós nunca os poderíamos gastar para nada máis que para amortizar o préstamo e para cofinanciar obras, salvo que o Pleno decida que fagamos estas obras, e creo, se non me equivoco, e podo pedir a palabra ao interventor, que creo que non deberíamos facer obras novas con estes remanentes hasta que teñamos este plan de axuste terminado. Deberíamos, no es la palabra, a ver, el plan, tal como está en el 26, tiene un margen de gasto de 6.553 euros, con lo cual, si se usa remanente por encima de ese importe, se metería aquí y daría incumplimiento, y cuando llegas a tutela financiera mandarían a hacer otro plan. O sea, es que no... El remanente de tesorería es un gasto que no tiene financiación. Entonces, desde el punto de vista de la normativa presupuestaria, es como un préstamo que se pide al pasado. Entonces, cuando se gasta remanente de tesorería en esta situación, provoca incumplimiento. Entonces, sencillamente no es viable gastar el remanente de tesorería por esta cuestión. No. Entonces, la decisión de gastarlo en amortizar o no, eso sí que es una decisión que se podría tomar. Yo propuse reservar la mitad por si hacía falta, pero realmente se podría haber tomado la decisión de gastarlo todo y en caso de que hubiese un problema de liquidez por el hecho de que nosotros anticipamos los gastos de las subvenciones, se recurriría a una operación de tesorería a corto plazo. Quiero decir, eso sí que es una decisión que se podría haber tomado, 500.000, 1.750.000, es una decisión política, cuánto se amortiza. Sí que yo creo que reservar una parte me parecía razonable y prudente, pero no... no afectaría, subirlo, obviamente no afectaría a la validez del plan. Gastar remanente de tesorería en gastos del capítulo 1 a 7 sí que provocaría que el plan no cumpliese, claro. Ben, dito isto, se abre un segundo turno. Bueno, eu creo que hoxe aquí a noticia máis que o plan de axuste é que por fin no Bloque Nacionalista Galego se deron conta de que a xente do PSOE non é de fiar. O grupo de goberno non é de fiar. Bueno, pois, inda que sea tarde, benvido sea que ustedes se acaban de dar conta, e despois de todo o que lle levan feito, que este goberno non é de fiar. Bueno, e tan é así que non é de fiar que cada súa intervención a alcaldeixa deixounos bastante claro que non son de fiar e que non ten o máis mínimo reparo en mentir abertamente a todos os veciños de Silleda e decir cousas como que realmente o gasto da súa nefasta xestión, que non lle gusta, pero é que é así, é que non hai nada máis acaído para describir o que ustedes fan, non ten nada que ver co período electoral. Por eso, no ano 2024, no ano 2025 e este ano, estamos vendo como as cuadrillas de obras traballan polas tardes, bacheando as pistas, que foi o que ocorreu justamente en maio do ano 2023. No mes de abril e no mes de maio, as cuadrillas de obras traballaban tamén polas tardes, facían horas extras polas tardes. Por qué? Porque esas horas extras non teñen nada que ver con gasto electoral. Esos son decisións que se toman todos os anos exactamente igual e por eso toda a xente das nosas parroquias pudo ver como os operarios do Concello tamén traballan polas tardes en anos que non son electorais. Esa é a realidade. E ven aquí a decir que non minte. Cando eso foi o que ocorreu e o que puderon ver todos os veciños. E non só eso. En parroquias como en Chapa, unhas horas antes do mitin electoral do Grupo Municipal do PSOE. Pero non ten nada que ver con gasto electoral. Somos todos uns mentireiros.
Eso está aí, está na prensa, está nas redes, está en varios sitios. Esas son, pois, cando nos acusanos de mentir, as verdades que lle di sempre o povo de Silleda a señora alcaldesa. Por eso, alegro-me moito de que se deran ustedes contas de que esta señora non é de fiar. Vale? Aquí di que minte que a situación económica do Concello, pero bueno, usted presume de remanente de tesorería que acaba de recoñecer o propio interventor que non podemos gastar. Porque estamos tan ben, que temos remanente de tesorería e non o podemos gastar. Que temos un margen de 6.500 euros. Por qué? Porque estamos tan ben, económicamente, que eso non o podemos facer. Entonces, bueno, pois esa é a situación. Fala usted da liquidez do ano pasado. Temos que recordarlle que usted veu a decir que tiña 1.700.000 euros en caixa xusto despois de haber aprobado o préstamo. Que eses cartos que había, ou 2 millóns e pico, que eses cartos incluían os cartos dun préstamo que había pedido. Esa era a situación tan bollante. Jolín, pois a verdad é que foi unha pena, porque pudo haber pedido un préstamo de 5 millóns e decirlle aos veciños de Silleda que usted tiña en caixa 5 millóns de euros. Estaría moito máis bollante e a súa situación económica sería moito mellor todavía. Así é como fan os números ustedes, así é como ven todo. Bueno, pois esa é a historia. E despois, volve usted a decir o tema das facturas, mire, teño que recordarlle, houve que facer modificacións de decreto, temos que facer aprobacións especiais para pagar facturas do ano 2023. E cando usted di que falamos en clave, é que non queremos señalar a empresas concretas, pero quérenos decir que empresas que durante toda a legislatura giran as súas facturas e as presentan puntualmente, tardan máis dun ano en presentalas no Concello. E esperan a servicios prestados nun ano a presentalos o ano seguinte. Por que se producen esas cousas? Por que esa empresa non emite a factura e non lle pasa o Concello cando presta o servicio, senón que ten que esperar 6 meses un ano despois? Claro, o pago medio de proveedores vai niquelado. Por qué? Porque senón a xente non quere estar adiantando IVA e esperando a cobrar. Por que pasan esas cousas? O sea, decimos, empresas que facturan puntualmente e recurrentemente para o Concello, que traballan sempre con concellos porque os servicios que prestan son para concellos. Por que nese suposto tardaron máis dun ano en facturar unhos servicios? Pois serán os grandes misterios, pero non hai ningún problema. Será que, pois, son, como nos dixeron naquel momento, pois, que ustedes, pois, as empresas non lle pasaban as facturas antes. Evidentemente, son moi neglixentes e non son nada eficientes cando fan as súas cousas. A culpa sempre é doutros, sempre é doutra xente. Como decimos, esas mentiras son recurrentes e vemos como non ten usted o máis mínimo reparo en mentir. Fixérono, nalgúna ocasión, con bases da Diputación, cando lle decíamos que iban a perder determinado financiamento para a obra do Concello e ustedes non tuveron o máis mínimo reparo de vir e ler unha parte dunha folla e non ler o contido exacto, que finalmente fixo que perderan ustedes parte desa cofinanciación. Non tivo máis mínimo de reparo en mentir cando trouxemos o tema do IBI acusándonos de determinadas cousas e eso incluso provocou que vostede nos votase do pleno seguinte. Usted di que non lle contesto. Creo recordar, polo que podemos ver no pleno, que usted comprometeuse con todos os veciños e mirou así a cámara e dixo que nos iba a chamar e iba a intentar facer un acercamento e demais e que iba a rebaixar a tensión. Pues estou esperando, sinceramente. Así está a cousa. Co cual, mire, está claro que usted non é de fiar. Está claro que usted o que quere é traer algo aquí que a usted lle interesa e que nos teñamos que tragar con él. Como decimos, se usted quere traer un plan consensuado, se quere falar, sin ningún problema, nos farémolo como fixemos sempre. Nos estaremos intentando buscar sempre o mellor para os vecinos. Pero o que xa hoxe sabe todo o mundo, e xa sabía tamén de antes, porque non a conocen de ahora, sino que a levan conocendo moitos anos, como decimos, felicitamos ao Bloque Nacionalista porque se darán conta desta situación, é que usted minte por sistema e que usted non é de fiar. E púxenlle datos concretos e situacións concretas nas que usted minteu. Agora mesmo.
E se non, dígame que eses bacheos que facían polas tardes non son certos, que eso non foi gasto electoral, e dígame que tamén se produciron eses gastos e eses traballos durante o ano 24, 25, se quere, e entonces, se usted me demostra eso, pois, veremos. Pero como decimos, minte continuamente e ao final, pois, eso acaba saliendo por todos lados, como decimos, igual que a presentación de plan de axuste. Se unha persona está moi ben, non lle fai falta un plan de axuste. Por parte do BNG? Temos que volver a repetir que é certo que a intervención fai os cálculos técnicos, neso volvemos a dicir que non é algo que vamos cuestionar, pero tamén, como ben dicía a alcaldesa, traese un acordo aquí, si, o problema é que o acordo é seu, non é un acordo de todo o pleno, entón non pode chegar a pleno, traer un acordo, estamos lle propoñendo outro, pois o normal será sentarse a falar e chegar a un punto medio. Porque fala de que podemos nós achegarnos a vostede. Vostede é a que goberna, é a que goberna en minoría. Se quer apoios, ten que buscalos e ten que dialogar, non mandar ameazas, porque é o que acaba de facer. Nós non funcionamos así, dentro do BNG funcionamos con diálogo. Aquí dicíasenos que tiñamos a pel moi fina, igual o que tamén hai que deixar é os victimismos na casa e mirarse un pouco ao espello e non todo o mundo ten a culpa de todo o que fai. A veces tamén hai que asumir responsabilidades e sabemos que iso custa moito traballo. Nós lanzámoslle unha pregunta, se se compromete de verdade a sentarse a falar para chegar a un punto medio e para aprobar este plan. O que non se pode facer, como ben dicía, e se chegamos ao mes que ven e non se aproba, non, é que non hai que cuestionarse eso. Hai que pensar que para o mes que ven, se nos sentamos a dialogar, probablemente haxa máis posibilidades de chegar a un acordo. Chegar ao pleno cun acordo en solitario sin dialogar absolutamente nada. Bueno, en referencia ao Partido Popular, eu sinceramente o lamento de verdade, non se pode explicar nada que non quere entender. É así, é o que penso, non. Me podo esforzar moito en explicarlle as cousas, pero ao final volve vostede o debate de sempre do ano 23, o debate de sempre, demais, temos o Concello en obras. Temos 2 millóns de obras por empezar. Como é posible que alguén poda decir que a situación do Concello está mal? É que, volvo a repetir, temos o Concello en obras, temos obras en prácticamente totalidade das parroquias deste ayuntamiento e 2 millóns de euros de obras todavía por empezar. Por que din vostedes que estamos mal económicamente? Por que teñen que volver vostedes a situacións de fai 3, 4 ou 5 anos para cuestionarnos a situación actual que, repito, temos 3.956.000 euros nas contas corrientes a día de hoxe? E nada máis. Eu non entendo ben tampouco o que quere decir o Bloque Nacionalista Galego. Ustedes o que están plantexando que van votar en contra deste plan para que nos sentemos e o negociemos e analicemos a introducción de novas obras dentro do acordo do remanentes. E o que lles volvo a decir é, isto é un procedimento técnico. Os 500.000 euros que non se incorporan agora, que queren vostedes incorporar a obras, se pode debatir sobre eles porque non se poden gastar por parte deste Concello. Este Concello ten orden plenaria de que esos 500.000 euros que quedan se teñan que destinar ben a crédito, ben a cofinanciación de obras, volvo a repetilo. Polo tanto, nunca, en ningún caso, poderíamos destinalos a obras hasta que ese acordo plenario fora tamén daqui cambiado, sempre e cando o plan cumpla, que o que acaba de dicir o interventor é que este plan ahora mismo, en este ano 26, non cumpliría e teríamos que facer outro plan para o ano 27 e estaríamos na mesma bola. Eu creo que a responsabilidade como concelleiros é aprobemos este plan, sentémonos e miremos que facemos con eses remanentes. Nos temos moitas propostas que facer tamén encima da mesa e outro día yo dixen na comisión informativa, non solamente temos que negociar estes remanentes, senón que temos que negociar o resto do crédito, porque hai un acordo plenario de que o crédito se vai destinar para pistas. E, polo tanto, seguramente queden restos porque non está contratada a totalidade polas baixas das empresas e nos teremos que sentar. Eu fagolles un chamamento a responsabilidade,
pídolles que podamos continuar a tramitación administrativa deste documento e que nos temos que sentar para negociar, se queren, nun paquete completo, tanto o resto dos préstamos como esos 500.000 euros, sempre do marxen que nos diga o interventor para que podamos dar cumprimento a este plan de axuste no ano 2026. Vamos a votar. Votos a favor do plan? Votos en contra? Moi ben. Pois cos votos a favor do Partido Socialista, os votos en contra de novo da pinza PP-BNG, queda este plan suspendido hasta que se volva a traer o pleno. Vamos ao seguinte punto do orden do día, que é actividade de control. Dos mociones fora del orden del día. Vale, bueno, pois temos dúas mocións, parece ser unha delas a moción para a mellora e mantenimento dos tabuleiros informativos nas parroquias rurais de Silleda, que presentou o Bloque Nacionalista Galego, que tamén anunciou a presentación de outra in voce para poder debatir. Que la expliquen. Votamos por mayoría absoluta la inclusión en el orden del día y después ya procedemos a debatir y se vota. Facemos a explicación inicial da moción para poder... Sí. Sí. Ben, vamos a pasar á explicación da primeira moción, que é a moción para a mellora e mantemento dos tabuleiros informativos nas parroquias rurais de Silleda. Sin antes, espera un segundo. Unha cousa que antes non dixen, creo que é importante que conste en acta, é que unha vez que quedou o plan sen aprobar, temos que volver a traerlo nun plazo máximo de un mes, por lo tanto, teremos que convocar un pleno extraordinario para o mismo resultado de hoxe se hubiéramos votado todo a favor. Ten a palabra o BNG para explicar a primeira moción, moción para a mellora e mantemento dos tabuleiros informativos nas parroquias rurais de Silleda. Hoxe traemos esta moción para a mellora e mantemento dos tabuleiros informativos nas parroquias rurais de Silleda, porque nos últimos anos instaláronse varios tabuleiros informativos nas parroquias do rural para difusión tanto de avisos municipais como información que poida ser de interese público. Como estes soportes foron colocados en diferentes etapas e con distintos criterios, pois contamos cunha variedade de soportes. De maneira máis xeral, existen dous soportes principais. Por un lado, temos os tabuleiros metálicos con capa de cortiza, na que, en algúns casos, o material xa desapareceu parcial ou totalmente ou está podre. E despois temos os tabuleiros de madeira, que despois de moitos anos de utilización constante presentan grampas, danos estructurais ou pezas de madeira rotas. Estas condicións deficientes, debido tamén, en parte, á ausencia dun mantemento periódico, compromete a súa utilidade como unha ferramenta de comunicación, que é especialmente importante dentro do rural, onde moita veciñanza depende deste tipo de soportes para recibir a información municipal ou doutro ámbito. Entón, co obxectivo de garantir esta rede de información de maneira eficaz no conxunto de todo o municipio, vemos que é necesario planificar unha actuación que permita coñecer como está o estado real deses tabuleiros e restauralos, establecer un sistema estable de conservación e tamén do mesmo xeito consideramos que é necesario e oportuno a instalación de novos soportes tamén no ámbito dos cascos urbanos, como poden ser nas vilas de Silleda ou de Bandeira, onde case non hai, e máis tamén naqueles ámbitos rurais, non soamente ao lado da igrexa principal, senón tamén noutros lugares das parroquias. Por todo isto, proponse ao Pleno a adopción dos seguintes acordos que vou ler textualmente. En primeiro lugar, realizar un inventario completo dos tabuleiros informativos existentes no termo municipal, detallando a tipoloxía, a localización exacta e o estado de conservación. En segundo lugar, elaborar un plan de posta a punto que inclúa a reposición da cortiza nos tabuleiros metálicos, a limpeza e reposición de táboas nos de madeira para eliminar grampas
a sustitución ou reparación das pezas deterioradas, a aplicación, cando proceda, de tratamentos protectores ou pintura, e establecer un protocolo de mantemento periódico cunha revisión mínima anual para garantir un bo estado e unha funcionalidade destes elementos. E, por último, instalar novos tabuleiros informativos, tanto no ámbito urbano como no ámbito rural, naqueles lugares onde non dispoñan de tabuleiros. Por parte do Partido Popular. Vale. Vamos a ter que votar a inclusión na orden do día. Eu fagolles de novo unha reflexión. Está moi ben que presenten mocións, pero, por favor, intenten facelos en tempo e forma para evitarnos sempre esta situación de ter que votar a inclusión. Isto non é unha práctica que facía habitualmente o Partido Popular. Non estará moito que fagan vostedes agora. Votas a favor da inclusión? Aprobada por unanimidade. Ten a palabra o voceiro do Partido Popular. Sí, bueno, ante esa reflexión que fiz ahora, a lei permite expresamente a presentación de mocións e non só de mocións en voce, polo tanto, esas mocións feitas así están feitas perfectamente en tempo e forma. Inda que a usted non lle guste, están feitas en tempo e forma, co cual non ten nada que recriminarlle aos distintos grupos que presentamos as nosas mocións. En relación ca moción que presenta o Bloque Nacionalista Galego, totalmente de acordo, sobre todo na cuestión relativa ao mantemento. Aquí, o goberno que se dedica é a gastar un montón de cartos, moitas veces en novas instalacións, que están moi ben, pero o problema é que, como non lle volven a facer nada máis, algo que podría ter unha vida útil de moitísimos anos, ao final, os 4 ou 5 anos está totalmente deteriorado e temos que volver a gastar outra vez moitísimos cartos en facer, porque realmente o que lle interesa é comprar e facer eses contratillos que non o mantemento que o teñen que facer, e claro, iso levalle traballo e non é tan interesante para este grupo de goberno. Por lo tanto, totalmente de acordo en que se fagan esas labores de mantemento que entendemos que son totalmente necesarias. Sí que é certo que, aínda que se aumentaron puntos de información, sobre todo no rural, entendemos que son moi necesarios, porque senón, finalmente, eses avisos póñense noutras zonas que non son as máis aceitadas, e despois xenera máis problemas e xenera bastante feísmo. Por lo tanto, sí que se instalen máis puntos, que se vaya ampliando esa rede de información para os nosos veciños e, sobre todo, que se incida moito ese plan de control e de mantemento anual. Entendemos que moi acaído, sobre todo para non ter que volver a facer eses desembolsos tan grandes nestas actuacións e van a permitir que realmente as inversións que se fan teñan moita máis duración e ao final supoña un aforro para os veciños e que se podan gastar eses cartos noutras cousas, co cual estamos totalmente de acordo en relación con esta moción. Por parte do BNG, alguna cosa máis? Non? Pois entón interveño eu. A mí a veces me gusta facer un poquinho de historia porque creo que é importante, sobre todo porque pode haber xente na corporación que non estuvo aquí anos anteriores e demais. Cando falan vostedes deses tabuleiros metálicos con chapa de cortiza, eu lles vou facer unha pequena reflexión. Eses tabuleiros metálicos con chapa de cortiza que critican, que cuestionan, se construíron na nosa primeira etapa de goberno, nese primeiro ano, despois de facer as obras do Plan E. Reutilizamos os cartéis todos de obra para facer eso, no que se chama agora modernamente economía circular. Durante eses anos todos, esos tabuleiros foron cambiando porque tiñan tablón de corcho, que realmente é un corcho que se foi deteriorando moitísimo e que seguimos reutilizando ahora mismo, que seguimos cambiándolo moitas ocasións por o papel pluma que utilizamos moitas veces nas presentacións que facemos aos veciños. De novo falamos de economía circular. Ademais, no ano 2018 se fixo unha inversión para colocar máis de 40 tabuleiros por todo o territorio, que tuvo unha inversión de 30.000 euros e que efectivamente se van deteriorando co tempo, pero non porque a madeira estea mal, sino porque as grampas que se van poñendo ali, a xente non as retira tampouco cando os coloca. É dicir, arrancan os papeles, tampouco as retiran. É dicir, tamén hai aí un traballo de todas e todas por cuidar o noso mobiliario como ciudadanos que somos, non?
Pero a maiores é que levamos xa uns anos facendo reparacións puntuais de todos e cada un deles. Poden vostedes comprobar que se pintaron, por exemplo, que eu recordo ahora mismo, que se pintou o tabuleiro de anuncios que está ao lado da Iglesia da Bandeira, que se repuxo toda a cortiza do tabuleiro de anuncios que está diante da Abades, se fixeron reparacións que non recordo exactamente en todos eles, pero cada vez que estamos nunha parroquia próximas a eles e temos posibilidades, se van cambiando dunha maneira constante. Polo tanto, a nós nos parece un exceso que teñamos que facer un inventario completo dos tabuleiros informativos existentes no término municipal. Eu creo que eu mesma, se poño a pensar parroquia por parroquia, podería dicirlles onde están colocados cada un deles. Estou segurísima que os nosos técnicos e os nosos opereiros de obra saben perfectamente onde están, sen necesidade de facer este inventario. Elaborar un plan de posta a punto que inclúa todas as revisións cando xa o estamos facendo tamén nos parece un exceso. E despois, pois, evidentemente, instalar novos tabuleiros informativos, haberá que mirar onde, como e onde se deberían instalar. Por lo tanto, nos parece que é unha moción que non está ben traballada ni ben fundada porque non fala exactamente de onde se deberían de poñer e, por lo tanto, vamos a votar en contra dela. Segundo turno. Sí, bueno, simplemente, creo que deixamos clara a nosa posición. Chámonos a atención que a alcaldesa diga que facer un inventario é un exceso, cando sabería estar feito. O sea, debería saber onde ten os bens municipales. Sin embargo, di que eso é un exceso, facer ese traballo, e despois recrimina os grupos da oposición e di que non facemos ben as nosas cousas. Pois, nada, volve a retratarse novamente. Isto ni siquiera había que pedirlo porque debería de estar totalmente feito, co cual a nos parece excesivo. Por parte do BNA? Sí, é curioso que diga que non hai que facer un inventario. Bueno, eu igual tamén podría dicir onde están, porque na maioría das parroquias só hai un, está onde a igrexa. Entón eu tamén podría dicilo, aínda que, bueno, non levo tanto tempo aquí e non coñezo tanto as cousas, pero ao final a súa posición resúmese en xa o estamos traballando, isto custa moitos cartos e a culpa... Eso non o dixen. Podo seguir? Digo que eso non o dixen. Bueno, faltoulle dicilo porque puxo o exemplo de canto custara no 2018, probablemente agora custe máis. Entonces, repito, custa moitos cartos, xa están traballando e a culpa é do BNG porque non traballa ben as súas mocións. Bueno, despois falamos de vitimismo. Vamos a votar. Votos a favor da proposta? Votos en contra? Aprobase a moción cos votos en pinza de novo do BNG, do Partido Popular e o voto en contra do Partido Socialista. Vamos á seguinte moción, presentada en voce polo Partido Bloque Nacionalista Galego. Ten o turno para explicar o contido, para despois poder votar a súa inclusión na orden do día. Bos días. Traemos hoxe esta moción a pleno. Consideramos que é unha moción que, ou creemos, estamos convencidos, que non debería ser necesaria nun concello que se di democrático, e é unha moción para lembrar que a oposición ten dereitos, ten dereito a acceder á información municipal, e que ese dereito non depende da vontade da alcaldesa, nin da alcaldía, senón da lei. Confírenolo a lei. Dicímolo claro desde o principio, pedir información non é pedir un favor, é exercer un dereito básico para poder facer o noso traballo como concelleiros e concelleiras. Sen información non hai control, e sen control non hai democracia. A lei é moi clara. Tanto o Regulamento Orgánico de Funcionamento do Concello como a Lei de Bases de Réxime Local establece claramente que os concelleiros temos dereito a obter toda a documentación necesaria que obra no poder do Concello para o exercicio da nosa función de control e que a alcaldía debe facilitar esa información nun prazo máximo de 5 días. Non cando lle pareza ben, non cando toque politicamente, senón cando se solicita. Así o di a lei. Pois ben, nese contexto, o BNG presentou ata 2 solicitudes formais por rexistro, a primeira o 4 de febreiro deste ano e a segunda 4 semanas despois, o 2 de marzo deste ano, pedindo acceder a un informe técnico que a propia alcaldesa anunciou en pleno sobre o estado das árbores da Avenida do Parque. E a día de hoxe, non houbo resposta formal a estas 2 peticións, non houbo entrega de documentación e non houbo explicación xurídica ningunha que xustifique esa negativa.
O argumento que se dá na prensa, porque non se nos responde, de que o documento se ensinouse en man no pleno. Iso, queremos deixalo moi claro, non ten validez legal ningunha. Amosar un papel por riba da mesa non substitúe a obriga que ten vostede de responder por escrito cando se lle presenta unha solicitude, porque así o marca a lei, ten está obligada, e non substitúe a súa obriga de facilitar documentación cando é solicitada formalmente. E aquí está o fondo do problema, que vai máis alá do contido do informe ou dun informe concreto. O que está fallando é un modo de gobernar. Temos un goberno que incumpre unha lei, que incumpre a lei ás sabendas, un goberno que despreza o papel do pleno e un goberno que limita deliberadamente a función de control da oposición mediante a opacidade. Isto non é un erro administrativo puntual, é un uso autoritario do poder da alcaldía, especialmente grave neste concello onde o goberno goberna en minoría e onde o diálogo e o respecto institucional deberían ser a norma e non a excepción. E, ademais, este é o mesmo patrón que observamos noutras actuacións que fai o Concello. Nos plans económicos, acabamos de velo, nas obras que se deciden levar a cabo, anuncios feitos sen falar con ninguén e documentos que chegan a pleno xa pechados. Con esta moción non estamos pedindo nada extraordinario, pedimos 3 cousas moi básicas. A primeira, que a Secretaría Municipal emita un informe claro sobre o dereito do acceso á información dos concelleiros. Segundo, que se recoñeza expresamente que non responder ás solicitudes rexistradas vulnera os dereitos da oposición. E terceiro, que se inste a alcaldía a cumprir a lei, a respetar os dereitos dos concelleiros e concelleiras. Porque a transparencia non é un eslogan, non é algo que se active cando a alcaldesa lle convén. A transparencia é unha obriga diaria, especialmente para quen ostenta o poder. Se unha alcaldesa decide que información entrega, a quen a entrega, cando a entrega, o problema non é político, o problema é de concepción democrática. E este pleno ten unha responsabilidade, ten a responsabilidade de dicir alto e claro que así non pode funcionar un concello, que se di democrático e de progreso. Por iso pedimos o apoio a esta moción, non para o BNG, senón para dignificar o pleno e garantir os dereitos da oposición e defender a transparencia que os veciños e veciñas de Silleda merecen. Vamos a votar logo a inclusión no orden do día. Votos a favor? Por unanimidade. Ten a palabra o Partido Popular. Bueno, isto, como decimos, a alcaldesa, vemos como se retrata continuamente cando nós libremente votamos a favor daquelo que creemos que está ben para os nosos veciños, pois é un voto en pinza. Con alguén que considera e que califica continuamente esas cuestións e non entenda a liberdade de quen vota libremente neste pleno, pois que podemos esperar que a transparencia, non? Vímolo nos anteriores mandatos do Grupo Socialista. Eu recordo que nun momento dado, cando eu pedía información, de repente un día díxome que a mí non se me daba nada. Nin siquiera acceso aos decretos. Claro, evidentemente, ao final tuveron que emendarse. No Concello Vello meteron en un cuartiño pequeno ali castigado cos decretos para que eu vira. Claro, non querían que vira o que finalmente vin. O que saleu, o que decían que mentíamos, e que finalmente no xulgado dixeron que era todo verdade o que decíamos. Por que despois directamente se nos cortou o acceso aos decretos cando tiñamos acceso na anterior legislatura? Pois polo mismo, esas cousas que di que está preocupada porque eu falo sempre en clave, como se dixo antes a alcaldesa, o que non quere entender, non quere entender. Pero, ao final, por que non queren que accedamos a esa información? Si non teñen nada que esconder, que problema teñen en ser transparentes? Que problema teñen en que nos podamos acceder a toda a información? Hasta que non perderon a maioría, non conseguimos volver a ter o acceso aos decretos. Directamente nos xestiona, no programa do Concello. Por que sucedía eso? Pois evidentemente porque había moito que tapar. E esa é a realidade, e ese é o problema da transparencia deste Concello, que fala moito de participación, nos vídeos, nas redes, de transparencia, pero despois a realidade é outra. E, polo tanto, o que é inadmisible é que se estén solicitando informes, que se estén solicitando información e non se traslade dende o Concello. Nós, esas actitudes xa sufrimos, e sufrímolas, pois, decimos, non só no anterior mandato, sino no outro máis.
por fortuna, conseguimos, unha vez que procedeu a maioría o goberno, que naquelas cousas nas que podíamos revertilo, conseguir revertilo. Pero, evidentemente, hai cuestións que son as relativas aos informes e a determinadas cousas que ten que facer o goberno municipal, como moitas mocións e contido moitas mocións que se aproban aquí, que finalmente non o fan. E iso que fai é que o que están demostrando cada vez con esa actitud é que non respetan o xogo democrático, que non respetan a transparencia, porque, evidentemente, non poden deixar ver o que están facendo, porque hai que recordar outra cousa. Nós, como concelleiros, en calquer acceso a información deste Concello, temos un deber de confidencialidade. É dicir, non podemos coller esa información e facer o que queiramos con ela. Entonces, evidentemente, nós temos os nosos dereitos, pero tamén temos as nosas obrigas. E, como decimos, estamos ante un goberno que nin é democrático, nin é transparente, porque ten moito que tapar, e, ao final, esta situación. E o que vemos, como decíamos, a mellor maneira de velo e de velo os veciños e de simplificalo é que cando non se vota como eles queren, aquí votase en pinza. Por parte do Partido Popular? Perdón, do BNG? Non sei se vostede ten algo que decir ao Partido Socialista a esta moción. Estaba polo turno outra vez, porque estábamos de novo no debate. Todas as peticións que fixo o BNG a este Concello, todas as peticións por escrito que fixo o BNG a este Concello foron contestadas en tempo e forma, salvo estas dúas últimas, porque foran totalmente respostadas nun pleno extraordinario pedido a ZOC por eles para tratar precisamente os asuntos que nos estaban solicitando. Usan ou tergiversan o que sucedió nese pleno e afirman ahora mismo que ensinei o informe en man no pleno. Non. Eu entregueilles aos dous grupos da oposición copia do informe que quedou depositado nesta mesa ao final do pleno e vostedes se marcharon sen recollelo. Ten a palabra o BNG. Sí. En relación ao que decía o portavoz do Grupo Popular, xa non é o que presuntamente oculten ou non entregar a información, que é natural que a xente se pregunte por que determinadas cousas non se entregan ca prestitude que debería. O curioso é que de verdade este goberno pensa que non teñen que informar, de verdade teñen ese pensamento e fano con conciencia. Xa non é que realmente o fagan por ocultar, sino que o fan por conciencia, que consideran que non teñen o deber de informar. Respecto á resposta que dá a alcaldesa, non entende, de verdade, vostede non entendeu o que lle dixemos. Vamos a explicar así moi lentiño e vamos a explicar o que di a lei. A lei di que temos uns dereitos. Eses dereitos exercémolos cando consideramos. Entonces, como eu non creo nas viaxes no tempo, eu non sei, agora falamos do que pasou no pleno de outubro, pero eu o 4 de febreiro presentei un escrito. O 2 de marzo presentei un escrito e non respondeu. Vostede ten que responder e dicir sí, ten que responder e dicir non, e así eu podo exercer os meus dereitos contra iso que vostede argumente. Pero o que non pode é non responder, porque non lle dá a gana. E se o fai, ten que pasar por aquí, polo pleno, explicar por que non o fai. E terá que dar contas políticamente de por que toma esa decisión de non responder. Pero vostede quen pensa que é? O regulamento importalle algo? A lei de bases de réxime local, unha lei así calquera que hai por aí, importalle algo a vostede a lei? Pouco lle importa, porque non a está cumprindo. Estálle dicindo vostede o pleno, vostede se colle a lei, o regulamento di que ten 5 días para responder sí ou sí, non hai ninguna salvedade, e non responde. Pero dalle igual a vostede a lei. Está claro como o goberno democrático de Silleda. Despois, vostede, en relación ao que di que sucedeu nese pleno, poñamos que nós non negamos o que sucedeu nese pleno. Vostede nese pleno, por certo, sacou un informe que se fixo despois do proxecto,
moi ben, un proxecto que manda cortar árbores e fai un informe despois para xustificar o que vostede quere, un informe que fala solo de 6 árbores cando vostedes no proxecto van talar 12. Falemos do informe, quere que falemos do informe? Eso sí, o informe non quere falalo. Entón vostede trae aquí, nese pleno, un informe que tiña desde o 14 de agosto, nin sequera colgado no expediente, temos que solicitalo. E vostede aquí saca un papel como que nos vende un favor. Ala, e pono aí na mesa. E se queredes collédelo, e se non, ala, e se perdín o papel, e se non quixen collelo ese día, e se quero exercer o meu dereito, que non é unha prebenda súa, se quero exercer o meu dereito a solicitar ese papel, hoxe, e se ven un concelleiro do BNG mañá porque eu dimito e quere solicitar ese papel, que lle vai dicir? Pídelle ao Xerardo, que xa lle puxen na mesa no pleno de outubro. Pero vostede, a veces hai que frenarse un pouquiño a eses poderes dictatoriales, eses afáns dictatoriales que ten. A lei di unhas cousas e vostede ten que respetar a lei. Polo tanto, non pode salir aquí dicindo que cumpliu atendendo a miña solicitude do 4 de febreiro, dicindo que o 16 de outubro sacou un papel e puxo na mesa para que o colleramos. Que non me vende favores vostede. Pode intentalo por aí polas parroquias, que é o que lle gusta, vender favores e pasar así a palmar pola man e vamos a arreglar. Pero a mí non me vende favores. Eu son concelleiro deste pleno e teño os dereitos por lei e vai nos respetar. E vamos facer respetar como pleno. A verdade é que o tema dos árboles os teñen a vostedes moi enfadados. Xa vimos onte como subían unha aplicación e logo tiveron que borrala os minutos despois, ou como sube vídeos nos que manipulan vídeos, suben vídeos a redes manipulados para dar a sensación de que somos un goberno non transparente. Pero fíjense, vou ir a máis. Non lle contestamos porque tiñamos xa concedido ese dereito a información, xa estaba otorgado ese dereito a información, pero que a máis temos tanto traballo encima que non nos acordou en ningún momento que ese mismo día do pleno nos remitimos a todos os medios de comunicación ese informe. Fíjese o ansia que tiñamos nos de ocultar ese informe. Temos aquí copias de todos os correos electrónicos remitidas a todos os medios de comunicación de esta comarca o 16 de 2025 ás 3:06 da tarde no que se fixo público. Pero máis, como sempre, non subimos as noticias que publicamos á página web. Pois na página web ese día quedou colgado ese informe. Ben, podíamos terlle contestado, teñeno vostedes na página web, seguramente podíamos terlle contestado, pero nos temos moi claro que vostedes tiñan garantido o dereito total e absoluto a ver ese informe. Convidos a que o podan descargar da página web. E xa lles advirto, que non teñen ninguna dúda de que aí o poden atopar e poden ver que se vai cortar as 6 acacias e cos 12 árboles que aparecían no proxecto correspondían aos camelios que están na rúa Santa Olalla. Que verán vostedes que xa non de fai no último pleno, para que non digan vostedes que foi cosa súa, senón que xa levan sen cortar desde fai moitísimo tempo. E que os 3 árboles que se retiraron onte, que non talamos, como decían vostedes onte nas súas redes, xa están replantados na zona da iglesia. Así que, volvolles a decir, un poquinho máis de calma, vale? Un poquinho menos non sei, de creerse os salvadores deste concello, porque non nos son. O Big Bang, sí, efectivamente, xa me viron a min tamén disfrazada no carnaval, moi a caída para esa resposta, igual que vostedes tamén se rieron de nós no carnaval, que somos dos grupos con moito humor. A diferencia é que vostedes nos chaman e nos din agora que eu fago favores en todas partes e paso a man, pero en cambio piden que negociemos con vostedes. Non sei se somos tan delincuentes porque queren negociar con nós. Alguna cosa máis para pechar? Sí, vale. Por suposto. Sí. Bueno, está sendo un pleno de grandes descubrimentos. Ahora resulta que tamén teñen humor no Entroido. Eu quero recordar que o humor de Entroido non meu, sino dos atranques, a min costoume unha denuncia pedíndome 45.000 euros. Será que daquelas non tiñan tanto humor como ahora. Parece ser que descubriron amor. E sobre todo, bueno, pues solo a ustedes se lle ocurre ir de salvadores, por Dios. Si xa sabemos quen salva a este concello, o sea,
Isto é así. É verdad que non teñen vostedes vergonza vir aquí de salvadores desta historia. A verdad que, bueno, con ese informe, como a alcaldesa había dito que había un informe previo, eu pensei que nos iba a dar traslado a ese informe que xa estaba aprobado anteriormente e do que nos non temos, pero bueno, semella que non hai ese informe previo, sin que só había, parece ser ese informe do que nos di. Eu, miren, como dixen antes, estou totalmente de acordo, o sea, isto, pois, o que está facendo este goberno, o que fixo anterior e anterior máis, como funciona o goberno socialista continuamente, pois, limitando a información para que non vexamos as cousas que fan. Como lle digo, eu o que non entendo a día de hoxe, e creo que merece unha reflexión profunda, unha vez que vostedes se deron conta de que a xente que nos está gobernando non é de fiar, que a xente que nos está gobernando non é transparente, que oculta información, que están facendo pois cousas para ocultar as súas intencións ou os seus intereses por detrás. Eu que sigo sin preguntarme hoxe en día é por que ustedes siguen sometendo os veciños de Silleda a este goberno? Por que siguen sometendo os veciños de Silleda a este goberno? Por que castigan ustedes os veciños de Silleda con un goberno que non é de fiar? Cunha alcaldesa que non é de fiar? Cunha alcaldesa que é unha dictadora? Cunha alcaldesa que non é clara, que non é transparente, que oculta información e que o que están facendo é que non podamos saber exactamente o que fan. Eu creo que merece unha reflexión tamén pola súa parte por que someten aos veciños de Silleda a esta situación. Por parte do BNG. Sí, en primeiro lugar, por responder o voceiro do Partido Popular, en relación a este goberno que nos ten demostrado estes anos que non é de fiar, que oculta información, que engana e que xoga co pleno, nós o que temos claro é que os veciños de Silleda o ano que ven poderán escoller que goberno queren. E os veciños de Silleda creo que poderán facerse unha imaxe de quen é este goberno, de que como opera esta alcaldesa non escollida polos veciños, e poderán decidir libremente se queren que continue ou non. Dito iso, incrível o que dixo a alcaldesa. Quedoume sin palabras, porque, para empezar, dixo, podían ter contestado. Non é que podían ter contestado, é que tiñan que ter contestado, porque marca a lei. Podíamos ter contestado. Que quere? Que escribo yo ao Faro de Vigo, a redacción do Faro de Vigo, a redacción da Voz de Galicia, para que me pasen as notas de prensa, que lle pasan? Como fan vostedes, por certo. Ten na web. Temos que facer eso ou vostede terá que responder como marca a lei? Non, como xa o mandaron as redaccións de prensa ás 6 da tarde ese mismo día, pois nada. Próxima vez, primeiro tamén escribo ya as redaccións, a ver se me envían os informes e despois xa os pido a vostede. De verdad, hai que ter unha cara increíble. E despois, falando do proxecto das árbores, que temos que ter un pouquiño de calma. Como se este tema fose o que nos move, claro, é que levamos desde xullo do ano pasado intentando falar con vostede, negociar, dialogar, sentarnos e chegar a un acordo sobre o alcance do proxecto. E vostede non, porque vostede é alcaldesa e xa tomou unha decisión e aquí non se pode cuestionar nada. E se cuestionamos algo, somos malos. Nós queríamos chegar a un acordo, falar, as nosas posicións, como en calquera negociación, son maximalistas. Vostedes, como di no proxecto, porque aquí os proxectos parece que non lle importan nada, o proxecto di que van cortar 12 árbores, ahora son solo 6. Bueno, pero xa o tiñan decidido, non é cousa nosa, non é porque levemos un ano dando guerra con este tema. De repente, o proxecto di 12, pero son 6. Entonces, nós queríamos debatir, negociar, podíamos, se vostede fose políticamente inteligente, que xa empezo a dubidar, e mira que tiñan estima, se vostede fose políticamente inteligente, en xullo do ano pasado, sentábase con nós e arranxaba este problema e deixaba isto falado. E chegábamos a un acordo e non era un problema, pero vostede está empeñada en non dialogar. Non se dá conta que está en minoría e que todo esta situación que vive nos plenos pode evitalas se senta a negociar. En unha negociación nos presentaremos as nosas posicións, nós ou o PP, pode sentarse co PP que ten aí 5 persoas diante. Pero nós,
o Bloque Nacionalista Galego presentaremos as nosas posicións, vostedes as súas, e chegaremos a un acordo, o normal, como suele funcionar a democracia. Pero non, están tan acostumbrados a que o Concello é seu e que usan para os seus fins particulares que non conciben outro tipo de democracia donde haxa debate e acordo. Non a conciben. Xa digo, os veciños de Silleda terán o ano que ven a oportunidade de poñerlle fin a estas maneiras e a estas prácticas que de verdade consideramos que non son democráticas. Vou facer unha aclaración porque me mandaba Mónica unha mensaxe para non meter a pata. Ela é a responsable de prensa, que a publicación que se fixo na página web onde está o informe completo era do día 16 de novembro, que foi cando empezaron as obras, que máis de feito falámoslo de subir porque vostedes non retiraran o informe das árbores. Aí a tedes, desde esa data, subido a página web o árbol, por tanto, os informes, por tanto, cumplido máis que de sobra que a transparencia deste goberno. Eu, a verdade é que antes estaba aquí sentada e me daba un pouco de risa porque empecé a escoitar un montón de insultos, como se eu non estivera aquí, nin lle vou a contestar. Porque realmente a verdade é que di bastante pouco de vostede que se atreva a lanzar semejante sarta de mentiras e insultos sobre unha persona que está aquí diante falando dela nunha segunda persona. E despois, con respecto de novo o tema de falar co Bloque Nacionalista Galego, volvo a repetir, é duro traballar en minoría sen poder negociar con vostedes, pero o certo é que cada vez que o fixemos nos morderon a man. Vamos a votar a moción. Votos a favor da moción? Votos en contra? Pois, de novo, a pinza PP Benega votan a favor desta moción, cos votos en contra do Partido Socialista sale adiante. Vamos agora ao actividade de control. Temos, como sempre, a dación de contas das resolucións da alcaldía, que debatiremos se non hai cambios na posición no turno de rogos e preguntas. E temos que, bueno, se presentou o período medio de pago e morosidade, que non sei se alguén quere facer algunha aclaración ao respecto do mesmo. Outro día víamos nos medios de comunicación como nos situaban como un dos concellos que pagan máis rápido, a pesar do que decía antes Ignacio, de que o facíamos trampeando as cousas para que a xente non presente as súas facturas. O seguinte punto do día é o informe resumen das resolucións contrarias a reparo 2025. Alguén quere facer algunha aclaración? Sí, por parte do BNG? Sí, por parte do Partido Popular. O que lle decía antes, a mí se me explica como unha empresa se arriesga a facturar no ano seguinte cando a normativa te obliga a facturar os servicios no momento no que os prestas e a repercutir IVA e tardar máis dun ano en facturalos e mandalos ao Concello, como sabíamos tal, cando usted me explique eso, cando esas empresas facturan normalmente, puntualmente, cando fan as historias, pois deme unha explicación. O período medio de pago, evidentemente, ben motivado, empezas a contar no momento no que meten por registro a factura. E a empresa, evidentemente, se sabe que non a vai a cobrar, pois non a mete. Nos, en relación con estas cuestións, con reparos, hai reparos que nos preocupan especialmente. Estamos vendo situacións, un informe bastante duro e que pon bastante en cuestión a xestión por parte do Concello. É dicir, estamos vendo que se pagan subvencións nas que se mete a documentación justificativa fora de plazo e aínda así se pagan exactamente igual, cando sabemos de outros veciños que tuveron problemas ou que non se lle aceptaron
determinadas cuestións precisamente porque non foron en plazo, o cual parece un agravio comparativo. Non sabemos exactamente a quen se refere esa subvención, pero sí que nos parece grave. Estamos vendo que tamén en relación con determinados gastos se están aceptando, a pesar de que non se cumple ca normativa de contratación e non se justifican determinados extremos que deberían de justificarse, pero sobre todo vemos tamén que hai un informe durísimo en relación con un arrendamento que nos preocupa moito en relación ca situación que se está creando. Por lo tanto, vamos a ver estes reparos en profundidade, pero que está claro é que aparte dos reparos que veñen xa normalmente de por sí e que supoñen un importe moi elevado en pagos de facturas por parte do Concello, realmente estes teñen unha trascendencia moi grave para o Concello e sobre todo na xestión que se fai do Concello e o cual nos ten bastante preocupados. Por parte do BNG? Aquí analizamos un informe que emite a intervención e o documento que se trae non é para nós, despois de analizarlo, non é un asunto técnico menor nin algo rutineiro. É un informe de intervención municipal que nos di con datos moi claros como se está xestionando o diñeiro e os contratos públicos en Silleda no ano 2025. E vamos a explicar moi ben porque isto afecta directamente as contas e a veciñanza, porque o que di este informe dos técnicos, aí que tanto lle gustan, en 2025 houbo 22 acordos do goberno, 22, non un, non dous, non tres, 22 acordos do goberno adoptados en contra do criterio da intervención, é dicir, con reparo. E ademais deses 22 acordos, houbo 13 gastos nos que ni sequera se fiscalizou previamente, que se intentou arranxar despois. Non é un erro puntual, é un problema, como xa dixemos, de funcionamento, de planificación e de respecto ás normas básicas da administración. Para que nos entenda a xente que nos escoita, que significa un reparo? Significa que o interventor di isto non está ben feito, falta documentación, non se seguiu o procedemento ou isto non está xustificado. E aínda así, o goberno decide continuar e levantar ese reparo. E que significa unha omisión da fiscalización? Significa algo máis grave aínda, porque significa gastar cartos públicos sen control previo obrigatorio, tentar legalizalo despois. Isto non corrixe o erro, nin fai que estea ben feito. E o informe fala de, como dicía o voceiro do PP, pon varios exemplos preocupantes. Un deles, o aluguer da finca da Bandeira para o albergue, na que a intervención cuestiona o prezo, a valoración, que se fixese unha adxudicación directa sen demostrar que ese solar fose o único posible, incluso con un informe en contra da Secretaría. Incluso se advirte dun risco de alcance, que é algo moi serio en termos de responsabilidade económica. Por outra parte, fálase tamén nese informe das productividades do persoal municipal, que se levan pagando sen que o Pleno aprobe os criterios, como obriga a lei. Pero, bueno, a lei xa sabemos, xa nos lo ten demostrado que só cando lle interesa, parece ser, e incluso se pagan productividades vinculadas a unha suposta oficina municipal que ni sequera foi creada formalmente. En canto ás subvencións, algunhas páganse fora de plazo. O que debería facer un goberno é cuestionarse se os plazos que se fixa logo para xustificar as subvencións son os correctos ou habería que ampliálos. E, por último, o máis grave de todo, máis de 600.000 euros en gastos con omisión de fiscalización, que revelan unha dinámica preocupante: gastar primeiro e arreglar despois o problema. E ante isto, nós queremos ser moi claros. A verdade é que gustaríanos non dramatizar sobre o tema, pero tampouco é bo mirar cara a outro lado. Isto non é unha cuestión ideolóxica, é unha cuestión de boa xestión, de respeto pola legalidade e polo diñeiro de todas e todos. Nós, si cremos nun concello que planifica, cumpre a lei, rende contas ao pleno. Este informe do interventor demostra que as cousas non se están facendo ben neste concello, nesa materia. Non se está planificando, non se está cumplindo a lei e non se está rendindo contas. É un aviso moi serio e as cousas deberían correxirse, porque ademais é unha cuestión recurrente que sucede ano tras ano. Madre mía, isto me recorda o conto de Pedrito e el Lobo, non? Asusta, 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 que sempre a través de mentiras. Vamos a ver.
Fala vostedes de que temos 23 expedientes que están reparados. Saben vostedes cantos expedientes facemos ao largo do ano? Miles. E temos 23 con reparos, e todos moi explicables. Se queren, porque creo que están facendo vostedes aquí un alarmismo tan grande deste informe, que imos a falar en detalle de cada un deles, porque dá a sensación de que somos aquí unha pandilla de non sei de que, intentando tapar e ocultar non sei que, cando son cousas totalmente normales. Primeiro reparo do que vostedes non falan, o pago das facturas da banda de música. Deixámolas sin pagar? Pregunto, deixámolas sin pagar? Non sei, se queren vostedes as deixamos sin pagar. Seguinte cuestión, aluguer da finca da Bandeira. Xa temos falado do procedemento da banda de música. Significa sacar a concurso a gestión da banda de música e significa que pode vir unha empresa externa a facelo. Quere vostede cargarse a asociación da banda de música? Quere facelo eso? No, xa o falamos un montón de veces, O seguinte punto é aluguer da finca da Bandeira. Vale, nós temos un informe do Servicio de Atención Intermunicipal da Diputación de Pontevedra que nos dixo que os informes estaban todos correctos. Hai diferencias co interventor e elas ten que plasmar aquí. Evidentemente, é o seu traballo. A secretaria o que di con claridade é que é un alquiler que despois destinamos un terceiro que é o Xacobeo e que non o comparte. Agora ben, nós temos un informe do Servicio de Atención Intermunicipal que acredita que está ben feito o procedimento. Que querían vostedes? Que seguiramos co pelea co terreno e que retirasen o albergue? Era o que querían vostedes? Non sei, pregunto aquí, porque parece que somos aquí unha pandilla de delincuentes cando realmente estamos solucionando un problema para a ciudadanía de Silleda e para os peregrinos desta localidade. Seguimos. O personal. As productividades do personal. Evidentemente, estamos facendo ahora mismo toda unha revisión de todo, como se chama, Mónica, o convenio colectivo, non? O convenio regulado regularemos todas as productividades porque non existe, pero non lle consinto que diga que estamos pagando unha productividade por unha oficina de vivenda que non existe. Aquí, en este Concello, en unha discusión que teño tamén co interventor, en este Concello, calquera ciudadano que veña, o sea, poden vostedes, se queren recuperar os medios de comunicación ca súa creación. Ademais, esta alcaldesa foi directamente a facer incluso charlas a AMES nunhas jornadas sobre vivenda na que fomos a poñer en valor esa oficina de vivenda. Que era a diferencia? Que tivemos contratada unha arquitecta durante un tempo que se dedicaba exclusivamente á oficina de vivenda e que agora ese traballo o está facendo un funcionario municipal, o que se lle paga unha productividade por atender os veciños, as veciñas que veñen ao Concello a preguntar por todas as axudas públicas que temos e que neste momento está traballando xa na preparación da documentación necesaria para poder participar no Plan de Vivenda 2026-2030 que sacou o Goberno de España. Evidentemente non temos contratado a oficina de vivenda ningún externo, pero estamos facendo a nivel interno con este funcionario, o que se está pagando a productividade. Co tema das subvencións. Aquí é o único sitio onde poden ter algo de razón. Pero saben por que nos saltamos o procedimento? Porque os mamás e os papás que presentaron as subvencións de educación entenderon que o fin de plazo era o 24, non recordo a data ahora, a ver se está por aquí escrito. Curiosamente, todas as mamás e os papás ou o alumnado que pideu estas subvencións entenderon que o plazo terminaba un día determinado. Porque mellor se lle deu mala información ou porque mellor non interpretaron ben as bases. Pero de todas as solicitudes, todas, creo que era unha a que entrou en plazo e o resto todas entraron fora de plazo. E, polo tanto, dixemos, pois nos vamos a saltar o procedimento para que entren todos e non deixar os rapaces sin becas. Eso foi todo o noso delito. Vostedes o venden como se isto fose unha cousa increíblemente mala. Increíblemente mala. E despois, volvemos ao tema das facturas, Ignacio, e con todo o respeto. Este ano non hai ninguna factura, verdad? E sabe por qué? Porque, mira, o ano pasado chamamos as empresas que de maneira recurrente entregaban as facturas tarde. Entre elas as empresas que fan a iluminación de Navidad, perdón, Mónica, entre elas as empresas que nos fan actividades de sonido e de música, e se lles advirteu con moita claridade que tiñan que entregar as cousas dentro do ano. Que non podía ser que todos os anos nos puxera descolorados no pleno porque tiñamos que pagar facturas fora do tal. E máis, unha delas
Unha delas ni siquiera se entregou nas ahora no mes de febreiro e eu personalmente chameino e dixenlle sinto moito, pero non nas vamos a abonar. Estabas máis que advertido de que tiñas que entregar as facturas antes de final de ano. Ese é o noso traballo e así estamos traballando. Entonces, non digades as cousas cando non son certas, porque o único que nos pasa é que vos dades cas realidades de bruces. O ano pasado tiñamos todo mal porque eu vos dixen que estaba a situación máis contenida no ano 24 porque non tiñamos ingresos das administracións supramunicipais e non me creades. 9 veces máis este ano porque por fin cobramos. O ano pasado vos dixemos que as facturas que tiñamos era porque a xente non entregaba en plazo. Este ano advertimos a todos os recurrentes que non fixeron e non as temos. Vos dades de bruces ca realidade. E agora vides aquí a decir que temos un informe de reparos como se isto fose, non sei, a casa de Tocamerroque. Hai un control e cada un deles está justificado. Cada un deles está máis que justificado. Vamos a seguir co seguinte punto, que é... Este é un debate de control e temos dereito á réplica. Non sei se teñen dereito a repetir. Pois veña, outra vez, de novo, outra vez. Madre mía. Bueno, usted fala de que isto da casa de Tocamerroque. Bueno, falou do servicio ese que contrataron a arquitecta municipal. Diga a que grupo político está vencellada esa arquitecta que contrataron a dedo. Vamos vendo se a casa de Tocamerroque ou non. Canto quedou sin pagar? Volvemos ao mismo, dámonos de bruces ca realidade. A que se dou de bruces ca realidade foron ustedes que tuveron que facer unha modificación de crédito e de traer todas as facturas que non abonaron e que era un importe elevadísimo no ano 2020. É así. Se veo aquí e tuveron que rechazar e venos dicindo usted, vale, pois será moi xusto e será moi loable que usted faga eso se todo o mundo se quedou fora de plazo porque ao mellor se lle deu mala información. O mellor, habrá que ver tamén quen é responsable de dar a información, non? E quen informa desas cousas. Oiga, pero que se pasa o plazo, aquí hai moita xente que en outras convocatorias tamén tendo pois esas necesidades ou tendo dereito a moitas cousas, pois se quedaron fora de plazo. E houve e non se lle dou esa subvención ou se lle retirou. Entonces, que pasa? Aquí para uns sí e para outros non. Porque ustedes meteron a pata e a xente entendeu dunha maneira distinta e entonces tiñan un problema e tiñan que salir del. E entonces me salto la lei e hago lo que me da la gana. Eso que xogamos? Digo, porque a min, oiga, é que mira, é que hai unha empresa que está moi necesitada e estamos con un procedimento de contratación. Bueno, pero meteu os papeles 5 días tardes. Hombre, pero vamos a facerlle o favor, hombre, que... se son veciños. Non. Nin son os seus cartos, nin usted pode facer o que queira. E iso é o que non comprenden. Teñen que someterse á lei. E isto é para todos igual. Ou senón porque cando un veciño quede fora por estes motivos, que van a facer? Van a meter igual? Pois non poñan plazos nas bases. Deixen aberto e que cada un que veña, que cando queira colla os cartos. Ou aquí cada un facemos o que queremos. O sea, pois o que están reconocendo é moi grave. Usted di en relación cas facturas. En relación cas facturas vimos concurrentemente ou recurrentemente contratos que se elevan ao límite do contrato menor, moitas veces artificialmente. Moitas veces vemos ofertas presentadas incluso erróneamente, que non se nos explica como se chega a mandar as ofertas a quen se lle mandan, porque moitas veces son moi sorprendentes. E que usted nos siga dicindo aquí que isto é unha casa de Tocamerroque, que estemos que estar continuamente levantando reparos a oficina de atención en Carboeiro, é dicir, oiga, terá que buscar unha solución. Ou aquí saltome cando me interesa os límites do contrato, cando quero o contrato desta maneira, cando non, nin siquiera fago o contrato, vale? Oye, que será moi necesario moitas veces. Bueno, pois sí, pois será necesario, pero por suerte ou por desgracia, usted ten que cumplir con unhos controles. E o que lle estamos dicindo, non nós, sino o interventor, é que, e a través de Secretaría, que se están saltando eses controles, que están facendo o que queire. E se a usted lle parece que funcionar así é facer unha moi boa xestión, pois, perdone, pero a nós non nos parece. E nós somos os enemigos públicos e somos os mentireiros e tal. Non, mire, nós o que temos que facer é fiscalizar e ver que precisamente eso non pasa neste Concello.
e garantizarlle aos veciños que o que se fai neste Concello faise por algo e que se fai ben e se non pedir explicacións e cando se está pagando algo que realmente ese algo que se está pagando este de acorde co valor de mercado. E o que se está dicindo no caso do alugueiro é que é un despropósito, que sería moito máis barato comprar unha finca que hai ao lado que pagar ese alugueiro. Sí, ríase, non o digo eu. Non o digo eu, Está dicendo o interventor. Entonces, oiga, que pasa? Está usted traballando cos cartos de todos nós, de todos os que estamos aquí sentados e de todos os veciños do Concello. E por eso ten os controles que ten e por eso ten que cumplir. E o exemplo que lle poñía antes de como despilfarraron no 23 e na situación na que estamos ahora, que usted sigue intentando que a xente pense que aquí non pasa nada, siga yo dicindo, pero a xente vai vendo as cousas que están pasando. Entonces, xa está ben de ir por encima de intentar botarnos a nos ou decir que nos estamos mentindo. Esto non estamos dicindo a nos, estamos dicindo intervención. As cousas que están pasando están as vendo todo o mundo aí. Por lo tanto, oiga, bueno, usted está reconocendo abertamente que está pagando unhos cartos de subvencións, saltando esa torera todos os filtros porque lle conviña políticamente e porque meteron a pata políticamente. Pois eso ten un nombre no mundo xurídico e usted verá o que fai. O Bloque? Sí, quero comezar dando a benvida aos servicios de intervención e de secretaría deste Concello, o Eixo do Mal, a Pinza, todo o mundo en contra de Paula e da alcaldesa. Mire, nós aquí estamos, claro, é que temos a boa ou mala sorte de ser concelleiros e estamos debatendo sobre un informe que preparou o interventor deste Concello e teño que ceñirme ao que di ese informe. Entón, ese informe di que fixeron cousas mal. Pois xa o sinto que eu teña que sacar así e sacalo á luz, pero que temos que pedirlle contas por esas cousas que fai mal. E vostede xustifica, sempre hai unha xustificación e a culpa é dos demais. Cando non lle gusta o informe da Secretaría, pide un para arriba para cubrirse as espaldas. Sempre hai unha solución para o que vostede quere. Mire, nos decía, que quere que non lle paguemos, que quere que non tal. Non, nos o que queremos é que cumpra a lei, que siga os procedimentos, que arranxe as cousas, porque para iso leva o Partido Socialista gobernando Sille desde o ano 2007, e non fais así sempre porque se quere. Pois haberá que ir cambiando as cousas, pero non. Nós o que queremos, supoño que ahora que salirá daqui, o que irá é decirlle aos pais, mira, o Bloque non che quería pagar a subvención. Ese é o que lle gusta, porque xa o fixo máis veces. Salimos deste pleno, o Bloque o que non quería é tal. E xa chegan os veciños que non son tontos, porque agora xa, sabes, xa poden falar con nós, e vennos pola calle, falan con nós, e mira, dixestes isto no pleno, que me dixo Paula que non se pode tal. Non, eso é unha mentira. E xa nos pasou 2, 3, 4, 5 veces. Pero bueno, supoño que agora irán facer eso. Queremos, xa lle pode decir a dueña do terreno que non queremos o alugar nese terreno. Supoño que dirá eso. Dirá aos veciños, aos pais que non queremos subvención pos nenos. Esa é a súa maneira de gobernar. El mundo en contra de Paula. Aquí todos somos manos, menos vostede. Me encanta que diga vostede que sempre atopa unha solución para todo. Ese é o traballo dunha alcaldesa. Gracias. Vamos ao seguinte punto do orden do día, que é a dación de conta de... Onde está? Da liquidación. Sí, de 2025. Bueno, pois, para darlle contexto a dación de conta, quero dicirles que traemos a pleno esta liquidación, que é un documento técnico que reflicte os datos pechados como foi a execución real do orzamento municipal ao longo do ano. Todo elo, a pesares dos reparos. Este é o resultado económico do Concello de Silleda. A liquidación do 2025 deixa 3 datos clave. O resultado orzamentario xustado é positivo, o remanente de tesourería para gastos xerais sitúase en 1.008.048,68 euros e existe un superávit en termos de contabilidade nacional de 425.931,80 euros. Estes datos máis alá do número que representan teñen un significado claro. Significan que o Concello foi capaz de financiar o seu gasto, de pechar o exercicio en positivo e de manter
capacidade económica para seguir actuando. En términos globais de execución, os dereitos recoñecidos superan os 10 millóns de euros. 10 millóns de euros, mientras que as obligaciones reconocidas se sitúan alrededor de los 9,8 millóns. Que significa isto? Significa que o Concello ingresou o suficiente para facer fronte á súa actividade sen xenerar ningún tipo de desequilibrio. En canto á situación da tesorería a 31 de decembro de 2025, 31 de novembro de 2025, o Concello contaba con 2,95 millóns de euros en fondos líquidos, con dereitos pendentes de cobro de 345.000 e obrigaciones pendentes de pago de 639.000 euros. A día de hoxe, eses datos están xa en 3.956.677. Isto é moi relevante porque significa que o Concello ten liquidez, que outro día nos medios de comunicación víamos como decían, temos que vender parcelas porque non teñen liquidez. Temos liquidez, que podemos pagar e que funcionamos de maneira normal día a día. Se analizamos a liquidación en estrutura de gasto, os benes e os servicios representan un total do 38% do orzamento, os gastos do personal un 34% e os investimentos reais se sitúan preto do 10%. E aquí hai un dato moi importante. Case de cada 5 euros que gasta este Concello vai para investimentos. É dicir, a mellorar infraestruturas, servicios e espacios públicos. Falamos no ano pasado de 2 millóns de euros executados en investimentos nun só exercicio. E xa lles anunciei antes que en este novo temos outros 2 millóns de euros xa en este momento do ano en contratación. Algúnas das obras xa contratadas e a piques de empezar. Por outro lado, a principal fonte son de ingresos, son as transferencias de outras administracións, que superan o 40% do total, seguidas dos impostos directos, que son dun 24%, e as tasas e precios públicos que chegan ao 13%. Isto tamén define o modelo municipal. É un concello que combina ingresos propios cunha importante capacidade de captar recursos de outras administracións. En resumo, a liquidación reflicte un resultado positivo, un remanente positivo e capacidade de financiamento. Un concello que funciona, que executa o seu orzamento e que transforma os recursos en servicios e investimentos. Dada conta desta liquidación, se alguén quere facer algunha intervención, Partido Popular. Esta liquidación, que como decimos, pois ainda non a pasou o outro día para que non teñamos moito tempo de poder vela con tranquilidade e de analizala, pois o que nos reflicte que ao final están aumentando os impostos directos que pagan os veciños de Silleda. Esa é unha realidade numérica e sigue usted presumindo pois de un resultado maravilloso de 1.008.000, de 400.000, pero o dato deu antes o interventor en relación co plan de asuste. Ao final a realidade é que non vamos a poder usar os remanentes porque non se pode e temos unha capacidade pois, de 6.000 euros se facemos esa historia a maiores. O que estamos vendo tamén en relación pois, con partidas que usted saca moito peito, pois investimentos, pois aquí temos unha partida de 2 millóns que se quedan 1 millón de euros de obrigacións recoñecidas ao final. Que estamos vendo? Que ao final, precisamente por esa mala xestión que lle decíamos ao principio do pleno en relación con ese préstamo que solicitamos para que se executara de maneira urxente e do que só conseguiu executar a día de hoxe 700.000 euros, pois temos derivados de que dese fraccionamiento de contratos temos un gasto inxente en outros traballos elaborados por técnicos externos que se fracciona e que se dá a quen se le dá. E iso é así. E esa é a xestión que temos e ao final eso lévanos a ser moito máis ineficiente e aínda así nun momento no que está tendo moitas transferencias de outras administracións porque normalmente son as transferencias
que reciben os concellos porque é o que lle toca, como decimos, aumentando, pois aínda así realmente non se está facendo un bo gasto e non se está facendo un gasto efectivo e eficiente dos recursos dos veciños de Silleda. E vémoslo, por exemplo, pois que hai partidas nas que aínda así, sabendo que iban co gasto desbocado o ano pasado, se aumentan como gastos de protocolo. Ustedes teñen 15.000, pero pasan a 26.000. E despois, gastos que, sabendo que as cousas non están ben, que estamos vendo, facemos moita festa e moita pompa en facer determinadas actuacións que ao final non supoñen nada, como pudo ser ese parque canino que ustedes anunciaron a bombo e platillo, que puseron ali un super cartel, que collen e fan ali unha super inauguración, gastan cartos, cando realmente o único que hai é o mismo que había. O sea, non fixeron nada. Temos unha factura metidora en Marta de 2.500 euros en flores para o Concello de Nadal e tai, pois moi ben, pois mire, deses 6.000 euros, deses 2.500 tería un 25 ou un 30% máis de capacidade de gasto ou un 50% de capacidade de gasto do que vai a ter. Deses 6.000 con 2.500 euros máis, un pouco máis, casi tería o 50% máis de capacidade de gasto. Bueno, como decimos, está continuamente intentando facer trilerismo cos números e xa o que nos chama a atención nesta última afirmación que acaba vostede de decir é a capacidade que ten este goberno de captar fondos de outras administracións, cando usted está dicindo continuamente que aquí a Xunta non lle dá nada, que a Diputación non lle dá nada, que isto é un desastre. ¿Verdad? Sí. Entón, usted ahora ten unha capacidade extraordinaria de captar fondos de outras administracións. Sabe? Somos o concello no noso nivel de población que máis fondos europeos ten captado de toda a provincia de Pontevedra. Sí, vale, moi ben, vamos aí. Ten usted tanta capacidade para captar que despois non executa. Sabemos o que pasou con Carboeiro, que perde axudas da Diputación, de fondos europeos, perde fondos da Xunta, pasou co Concello exactamente igual. Ao final, despois, como non executan ben as cousas, cáense. Mire, neste Concello, nesta obra, a mitad do convenio que tiñan ca Xunta perderono. Porque non o fixeron en tempo. E eses cartos tuveron que vir de outro lado e tuveron que pagar os veciños de Silleda. Creo que estábamos falando en torno a 100 e pico mil euros. Aquela parte que ustedes decían que non se iba a perder da Diputación porque ustedes non se solapaban os financiamentos das distintas tal, ao final tamén perderon cartos aí. Que non pagou? Os veciños de Silleda. O proxecto de Carboeiro caese. Por qué? Perden ustedes unha oportunidade histórica para poder afrontar a musealización cando teñen tantos cartos, cando están tan bollantes, cando teñen ustedes tanta capacidade, cando teñen 1 millón de euros, cando teñen todas estas cousas, cando teñen recursos de outras administracións, e ao final o que fan é perdelo. E xa decimos, non só ese, sino tamén un convenio que tiñan comprometido co presidente da Xunta, o cal lle agradecemos a implicación con Carboeiro. E esta é a realidade económica de Silleda. Por moito que vostede a queira pintar, esa é a realidade e é o día a día e ao final estamos na situación no que estamos. Por qué? Por unha nefasta xestión da alcaldesa, tanto política como económica e de xestión das súas funcións. Por lo tanto, a liquidación, como decimos, pode dar eses números, ao final están aí os cartos do préstamo, que supoño que, como decíamos, eu animo a que o ano que ven, para ter máis peito de cara ás eleccións, pida un préstamo de 3 millóns e diga, teño en caixa 3 millóns de euros, un remanente de 3 e pico. Xa está, e así, pois, números arreglados. Por parte do BNG. En relación á liquidación do ano 2025, bueno, pois nos aquí faise un discurso victorioso sobre a situación económica do Concello, ao tempo, no mesmo día, no mesmo pleno, que se nos di que non se pode gastar este ano 6.000 euros máis, de máis de 6.000 euros, se non temos problema. Bueno, pois é difícil de casar esas dúas cousas.
Eu quedome co resultado orzamentario, que ao final é os dereitos e as obrigas do Concello ano pasado, quitando os axustes. Os axustes están aí, pero a alcaldesa parece que non nos veu. E o resultado orzamentario é de 28.000 euros. Esa é a plenitude e a fortaleza económica deste Concello. E, en todo caso, nós recoñecemos que o Concello ten 3 millóns de euros na conta bancaria e hai 1 millón de euros de remanente. E o que se cadra habería que ser un pouco honestos e entrar por que hai 3 millóns de euros na caixa. Pois haberá que decir que hai ese diñeiro na caixa porque temos un préstamo que se pediu para pagar pistas, aínda non se pagaron boa parte delas, cerca de 1 millón de euros, e, polo tanto, son cartos que están no banco, pero xa teñen un destino asignado. Igualmente, podemos falar, con esta situación, da cuestión de por que o resultado é positivo este ano e como afectou a subida do IBI na recaudación do IBI urbano o ano pasado. Porque non é un detalle menor. Nós xa falamos desto no pleno de outubro, que tanto lle disgusta, pero no pleno de outubro xa expuxemos un caso real, o caso dun veciño chamado Manuel que pasaba a pagar de 180 euros a 300 euros o ano e para Manuel non cambiaba nada, vivía na mesma casa, no mesmo entorno, a recaudación por IBI en Silleda subeu moitísimo e non é porque haxa moitas máis vivendas en Silleda, non, é fruto dunha decisión política de aprobar un pexón que tuvo unhas consecuencias. Seguimos hoxe en día tendo o IBI máis alto da comarca e unha recaudación desatada en relación aos anos previos e vostedes non fixeron o seu traballo de axustar para que a recaudación non saíse non aumentase en base a presionar os propietarios das vivendas do rural. Entón, claro, cal sería o resultado do ano pasado se non fose pola aprobación do pexón? Si a recaudación do IBI se mantivese plana, como viña sendo nos últimos anos, cal sería o resultado? Sería negativo. Todo se sustenta na presión fiscal que se exerce tras a aprobación do pexón, que non afecta só ao ano 2025, senón que afecta ao ano 2024, con efectos retroactivos, como calquera que teña unha casa no rural sabe porque se chegou unha carta o ano pasado. Por iso, nós insistimos. Agora temos 1 millón de euros de remanente e sumo unha proposta que lle facía a miña compañeira ao principio, cando falamos do plan económico e financiero, sobre o uso dos remanentes. Sentémonos e decidamos dialogadamente a que se pode destinar ese 1 millón de euros e cando. Porque teremos que decidirlo entre todos e todas. Os cartos son de todos e todas e non da alcaldesa. E moito menos da alcaldesa que goberna en minoría obviando a toda a veciñanza, que está aquí representada tamén na oposición. Porque nós preguntámonos se co remanente vai facer o mismo que fixo agora, por exemplo, hai unhas semanas, que anunciou un segundo plan de asfaltados, decidindo vostede en solitario a que se destinan os cartos que nos manda a Deputación non só do ano 2026, senón do ano 2027. É dicir, 1,5 millón de euros que vostede decide en que se gasta, trocea eses contratos para non ter o control, non pasar polo control do pleno e non acepta ningún tipo de propostas da oposición. Estamos finalizando o mes de marzo e aquí non se trouxo a debate ni sequera o orzamento deste ano. Ni sequera tivo a ben traer un orzamento este ano ou tentar negocialo para poder que o pleno e para que a cidadanía, en definitiva, poida saber en que se van destinar os cartos, de onde veñen, cales son as prioridades e que podamos facer aportacións para que sexa un documento que representa a maioría, pero vostedes non lles importa, pensan que son a maioría, non o son. Entón, nós o que creemos é que vostede quere prescindir do pleno, dalle igual o orzamento. O único que lle interesa, tanto cos remanentes como cas obras da Diputación, é poder vender favores aos veciños antes das eleccións, sabemos que iso lle gusta e se lle dá ben, en lugar de preocuparse polos intereses reais da veciñanza, porque se de verdade lle preocupasen os intereses da veciñanza, vostede sentaríase a dialogar. Como ambos os dous grupos fixeron unha afirmación que me preocupa moito, voulle dar a palabra ao interventor para que aclare ben o tema dos 6.000 euros e que non teñamos dificultades ahora en entendelo. El interventor no puede hablar. El interventor no puede hablar ahora porque no se va a votar ningún acuerdo.
Estos robos y preguntas al gobierno, yo no formo parte del gobierno, no puedo hablar ahora. ¿No puedes aclarar lo que...? Los plenos tienen unas formalidades, unos turnos, es algo que tendría que haber contestado en el punto del plan económico. Pois pido ao interventor que cando remate o pleno que lle explique aos membros da oposición que significa o tema dos 6.000 euros para que se leven un bo aclaración do que o interventor afirmou porque están vostedes utilizando unha información que non está correcta. Segundo turno. O resumen é, estamos tamén que se non aprobamos o plan de ajuste. Digo que o resumen está claro. Estamos tan ben que se non aprobamos un plan de axuste económico van a vir desde fora a intervir o Concello. Pois eso é o ben que estamos. Por parte do BNG? Nada máis, insistir en que dialogue, se dialogue, chegue a acordos que representen a maioría, entonces así teremos acordos sobre a mesa e a xente se tirase identificada con este goberno e non se esconda detrás dos informes cando lle interese, non se esconda detrás das pinzas, non ameace que aunque se non facemos o que quere nos van a intervir. A culpa é súa por non sentarse, dialogar e chegar a acordos. Bueno, eu teño a culpa de todo, parece ser en este mundo. Vostedes din que eu son a que teño sempre razón e parece que é o único que teño que é a culpa de todo. Mirade, dúas cuestións para rematar o debate. Ambos os dous utilizachedes tamén o tema de que andamos fraccionando contratos para poder eludir as cuestións plenarias. Este goberno no plan de pistas do ano pasado o que fixo foi dividir os proxectos en cantidad suficiente para que todos eles tivesen o mismo formato de contratación. Non se fixeron fraccionamentos para facer contratos menores. Todos eles saliron con procedimentos abertos de contratación e se fixeron así precisamente prevendo o que despois nos aconteceu, que os sectoriales se retrasaran e que todas as sectoriales paralizasen todas as obras. Se chegamos a facer un único proxecto, houbera tido o problema que temos ahora mismo en Cira ou en Ponte ou en Dornelas. Polo tanto, creo que a decisión de fraccionamento, e falo sempre de que ese fraccionamento non supuxo en ningún momento un cambio na tipología de contratación, foi a caída. E despois tamén unha reflexión, Xerardo, en relación ao tema do IBI. Outro día viñeches con ese caso real, unha suba de 180 a 300 euros. Eu lle recomendaría a Manuel, que non sei quen é, que veña por aquí e que revise ben ese recibo, porque xa outra vez cando dixeches, eu me quedei pensando e dixen que pode estar pasando, porque a súa do IBI nos recibos dos veciños nunca hai tanta diferencia. Seguramente Manuel, e moitos dos que estades aquí, si é así, pregúntalle se fixo obras de reparación na súa casa nos últimos anos, porque a parte da revisión do IBI polo pexón, tamén se fixeron revisións en obras novas, ampliacións, cambios de cuberta, cambios de ventana e, polo tanto, cambios do valor tributario que seguramente non deu de alta. Nos está pasando con moitos veciños que veñen aquí a reclamar, non a través vosa, sino directamente na oficina do punto de información catastral, eses recibos, e se están dándolle resposta a todos eles de que isto pasa así. E sobre o plan de pistas, eu, sinceramente, antes o mencionei por encima, pero creo que o teño que falar. O plan de pistas que negociamos o ano pasado significou simplemente que nós vos presentamos un listado de pistas que creíamos que tiñan que estar arregladas, aceptáchelas todas. Non entramos a debatir se metíamos máis ou se quitábamos algunha, aceptámolas todas, cosa que eu agradecín. Pero de todas esas pistas, as únicas conclusións, as únicas peticións que fixeches a maiores foi incluir unha pista máis en Ponte e revisar como se facía a de Dornelas por da túa casa. Non hubo máis comunicacións de outras pistas que tiveran necesidade. Polo tanto, vamos a tramitar este ano as seguintes necesidades dos veciños e das veciñas que foron recollidas nas reunións que mantivemos con eles e que intentaremos llegar a todas e a cada unha delas. Vamos ao turno de robos e preguntas, entonces, ten a palabra o Partido Popular. En relación con robos e preguntas, xa falamos no pleno de novembro en relación ca carretera que vai a Cira, sigue no mesmo estado, non se fixo absolutamente nada, co cual estuvo causando moitísimas molestias nestes últimos meses, sobre todo polas caídas de ramas, moi peligrosas para os veciños que circulan por elas e, polo tanto,
solicitamos, creemos que xa pasou un tempo prudencial desde novembro para que tuveran feito algo, pero como decimos, novamente, a falta de xestión deste goberno, pois ten exactamente igual. Volvemos outra vez tamén ca farola que hai na rotonda de Tato, que sigue todavía sin repoñer. Vemos como noutras actuacións, cando é preciso, pois non se espera a temas de seguro e demais, sino que se fai a reposición. Solicitamos que se faga porque tamén leva un tempo prudencial xa sin repoñer, seguro que foi no anterior pleno cando lle pusemos de manifesto esta situación. As arquetas de registro, que tamén yo dixéramos algunha vez aquí na Rúa Progreso, está causando moitas incomodidades, sobre todo polas noites, polo tanto, pois entendemos que se debe de tomar alguna decisión. Foi algo que xa quedou mal feito ao principio da obra, que xa houve que intervir nalgúnas delas e, polo tanto, solicitamos que se revisen e, no seu caso, debería de haberse solicitado a responsabilidade a esa empresa que executou a obra, pero, bueno, sabimos que desde o Concello non se lle quiso pedir responsabilidades, nin siquiera polo retraso, ainda que había informes que o avalaban. Tamén queremos saber que está pasando cos cortes de luz e cos picos de intensidade, porque está habendo bastantes problemas e está xerando tamén moitos problemas, e isto ao final pode traer sobre todo moitos problemas en canto a electrodomésticos nos domicilios, que moitas veces despois esas averías son moi difíciles, os acasos nos danos son moi difíciles de acreditar, por lo tanto é un problema que está sucedendo e queremos saber que foi o que se fixo polo goberno hasta ahora e que se ten pensado facer. Despois, os parkings públicos que temos no Concello, tantos nun estado moi de deterioro moi lamentable, o cual exigimos tamén que se faga un arranxo de xeito inmediato. E despois tamén tuvemos queixas, incluso de veciños, o sea, de xente que estaba de paso en Silleda e que non era aquí, queixándose polos temas de accesibilidade. Nos trouxemos no seu día unha moción, xa fai bastante tempo, no que se comprometeu vostede a facer uns determinados traballos, a presentalos aos distintos grupos e traelos ao pleno. A día de hoxe entendemos que siguen sin facerse, porque a nós non se nos dou traslado de nada, e a verdad que isto é algo que entendemos que non é de recibo, porque, como decimos, incluso a propia persona, cando entrou ou intentou entrar no Concello, decatouse de que tamén a entrada principal do Concello nin siquiera era accesible. Polo tanto, queremos saber que se fixo con eso, ou se simplemente vimos aquí o pleno, aprobamos unhas cousas, usted comprométese e despois novamente, como decimos, falta a súa palabra e non cumple o que ten que cumplir. E, espera, acabamos de pasar ahora mismo ainda as preguntas. Bueno, nos nada que nos foi cando nos votou, o sea, que non... O pleno pasado tiña todos roubos. Non o abandonei, votoume usted. Non sei se cando estaba dicindo na mentira na que incurrira e seguía usted igual. Co cual, como usted non quere, sempre fala de mentiras máis, como me votou, pois por eso non nos pudemos facer as preguntas. Por parte do BNG? Nos vamos ser moito máis breves. Só temos unha pregunta. A raíz de que sae unha prensa que instalaron luminarias solares, parecenos moi boa iniciativa, que, claro, tamén non tuvo que pagar o Concello, non entran dentro do contrato da luz. Nos queríamos preguntar se consideran que foi moi bo negocio o contrato da luz, polo que pagamos 600.000 euros ao ano, porque pagamos esa cantidade, pero a pesar diso, pois hai que contratar un informe para saber cales son as zonas escuras do Concello, que valeu 16.000 euros. A moitos veciños que pediron unha farola, díxoselles que lles valía cerca de 1.000 euros poñer un poste de luz nas súas casas, porque si, hai xente que aínda non ten un punto de luz nas súas vivendas. Nos cascos urbanos tamén se instalaron novas luminarias, pero houve que pagar a parte do contrato, e tamén hai 72 luminarias na circunvalación que recordemos que siguen apagadas e que o aforro de telas apagadas pois non está repercutindo no Concello, senón en Ferrovial. Contestaremos por escrito, se levanta a sesión.